Ola, boa tarde. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de febreiro. Eu agora ainda non son menos 25, así que un pequeniño retraso por problemas técnicos aquí co sistema. De outra maneira, estades todos, está a corporación ao completo, así que abrimos o pleno da corporación deste mes. Boa tarde a todos de novo e tamén a todos os que nos estean vendo desde as súas casas. Secretaria, tes a palabra. Buenas Iniciamos. tardes, muchas gracias. Primer punto da orde do día, asunto 4846, Secretaría, aprobación da acta da sesión anterior, correspondente ao mes de xaneiro de 2021. Ben, se hai algún cuestión sobre a acta, pedides a palabra e se non pasamos ao seguinte. Estamos de acordo coa aprobación da acta? Sí, un pequeno xesto de afirmación para poder telo claro. Moi ben, gracias. Paula, siguiente. Punto número 2 da orde do día, asunto 4847, expediente 256-2021. Dar conta do expediente de liquidación do orzamento exercicio 2020. Expediente sometido á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de febreiro de 2021, no que se deu conta do decreto da Alcaldía de 10 de xaneiro de 2021 e do que se dará, salvo que indiques o contrario, o alcalde ou algún concelleiro ou concelleira así o requira, lectura extractada do seu sentido. Pois ben, tras dar conta de ese decreto de Alcaldía de xaneiro de 2021, número 2021-90, a Comisión dase por enterada do trámite realizado para os efectos da súa elevación á consideración plenaria. Alcalde, non sei se queredes que dé lectura dos grandes números que comprenden a liquidación ou ben será o propio presidente a grandes rasgos o que dé conta do mesmo. Bueno, este asunto pasou pola Comisión, está dictaminado, dar conta. Non obstante, se tanto o presidente da Comisión, se algún portavoz quere aclarar algunha cuestión, pois abrimos un turno, senón pasaríamos ao seguinte punto, dado que non necesita votación. Presidente da Comisión. Sí, bueno, vamos a ver, como dicía a secretaria, cito os grandes números, a liquidación do orzamento se fai por 15.628.000 euros, había aprobado por 12.715.000 euros, o que significa que entre o orzamento que se aprobou e o que se liquidou hai casi 3 millóns de euros de diferencia, 2.900.000 euros. A maior parte desta diferencia está no capítulo de investimentos, que se aprobara por 600.000 euros e que agora se liquida por 2.700.000 euros, o que supón un 18% do total do orzamento liquidado. En canto a execución do orzamento, se eleva un 94% nos gastos e un 95% no que son os ingresos, é dicir, que é un nivel de execución bastante elevado. En canto ao remanente de tesorería, é 3.141.000 e dese remanente, previas os axustes necesarios, quedan para remanente de gastos xerais para poder utilizar durante este ano 2021 1.825.000 euros. Son remanentes que xa nos últimos anos veñen saindo aproximadamente nestes importes, nestas cuantías. E o aforro neto é de 2.331.000 euros, cal dá unha idea de que a capacidade do Concello de Pollo para manter os seus servicios, os gastos corrientes, pois ten un superávit de 2.300.000 euros. O endebedamento está no 44% e se prevé que a final de ano pois que este no 48%, que é bastante máis baixo que o que establece a lei de
de facendas locais que o cifra no 115%. Bueno, nada máis que dicir, estes son os grandes números, simplemente deixar constancia de que o ano pasado a liquidación do orzamento, dado que non se cumpría a regla de gasto, nos obrigaba a facer un plan económico-financiero que impedía o uso de 600.000 euros dese remanente do ano pasado e, ademais, nos limitaba, digamos que as facturas sin recoñecer a 197.000 euros a final do ano 2020. O plan económico xa se cumpleu no primer ano, este ano non quedou ninguna factura sin recoñecemento, e tamén quería dicir aquela polémica que o Partido Popular xenerara en canto a que, dado que éramos según eles, un concello casi que en quiebra, que íbamos a ter que fusionarnos con outros concellos. Como se pode ver e demostrar, un ano despois se desmonta esa falacia e a liquidación do orzamento é mellor que nunca. Nada máis. Gracias, Xulio. Abrimos un turno, se algún portavoz quere intervir. Sí, alcalde, boas tardes. Nos, cando vostede... Entón case abríamos un turno de palabra, por si algún dos portavoces para seguir os turnos. Silvia? Escóitaseme? Sí, perfectamente. Sí, hola, boas tardes. Bueno, explicou o concelleiro de Facenda, trátase de dar conta ao pleno da liquidación das contas do exercicio anterior. Vemos, por un lado, ese alto grado de execución das partidas orzamentarias, un 94% do que se consignou ano pasado. Queda a ver que se cubriron as necesidades que se planificaran. Por outra banda, tamén destacar ese montante do remanente de tesourería, que ten como resultado ese pouco máis de 1.800.000 euros para incorporar no orzamento previsto para este ano, que vai a permitir que se destine a máis inversións das que se fixaron inicialmente para o capítulo 6 de gastos. Xa o vimos no pleno do mes pasado, na aprobación inicial dos orzamentos de 2021, de que vamos a poder dispoñer dunhas contas saneadas en lastres, que ademais vemos acrecentadas agora con este importe resultante da liquidación en positivo, o que indica que se está a facer unha xestión máis racional e máis responsable dos recursos económicos municipais, e vemos tamén como se vai consolidando esa pauta que se estableceu no principio deste mandato e que nos vai a permitir comezar este exercicio 2021 con total solvencia e con un orzamento totalmente disponible e, como decía, acrecentado con este remanente de tesourería que incorporamos agora. Gracias, Silvia. Gregorio? Sí, bueno, creo que está todo dito. É dicir, xa temos falado cando se aprobou o orzamento de que este ano iba a haber investimentos, que iba a haber, e que tamén decíamos que sempre se cerraba o orzamento con cifras moi superiores ás que se prevén, co cual, bueno, isto ven a constatar efectivamente o que ten dito o concelleiro de Facenda, pois que dispoñemos de saúde financiera, que se están axustando as contas para cerrar o ano sin lastres, que nos permite este ano facer unha planificación moito máis axeitada, máis afinada de cara a esos investimentos que temos comprometidos. E pouco máis que decir, creemos que vamos polo bo camiño nese sentido e creemos que é positivo. Seguramente para o ano tamén pasará o mismo, é dicir, prevemos un orzamento de ao redor de 13 millóns de euros e cerraremos con un remanente superior. Gracias, Gregorio. Partido Popular, portavoz. Sí, alcalde, boas tardes. Boas tardes. Bueno, xa na última comisión de Facenda sorprendía que o concelleiro de Facenda, Xulio Barreiro, sacara peito destas contas, pero bueno, ahora xa sumáronse o carro tanto Avante Pollo como PSOE. Bueno, é curioso que máis sorprende que
que digan que gozamos de boa saúde financeira. Gozar de boa saúde financeira para o tripartito, porque ahora xa son os tres partidos que pensan o mesmo, é deberlle aos bancos 5.800.000 euros. Concretamente, 4,5 millóns de euros ao BBVA, 1.180.000 á banca e 120.000 euros á Deputación de Pontevedra. Pero eles din que estamos, como acaba de decir a señora Díaz, as contas saneadas. As contas saneadas de ter 6 millóns de euros de débeda. Pedimoslle, antes íbamos pedirle ao PNG, pero ahora xa lle pedimos aos tres partidos, humildade e prudencia a hora de xestionar os recursos públicos. Xa que non é normal deberlle case 6 millóns de euros ás entidades bancarias e logo non ter para pagar nestes orzamentos do 2021 565.000 euros de inversións que tedes, como xa anunciastedes, que pedir outro novo préstamo. Entón, un poquinho máis de humildade e de prudencia. Xa finalizando, porque ao final destacar que do remanente de tesorería, ahora nesta intervención, bueno, xa non falades de 3 millóns de euros, como falaba na nota de prensa o propio Concello de Facenda, porque el deuse conta de que se equivocou. E así, o comentamos na propia comisión e rectificou. Agradecemos a rectificación. Non son 3 millóns de euros, porque dos 3 millóns de euros, 800.000 eran de dudoso cobro, cosa que non se pode computar, eso minora o remanente de tesorería, e ademais, 440.000 eran de exceso de financiación afectada, que tamén minora o remanente. Por tanto, queda un remanente de 1.800.000 euros que, para gastos xerais, os cales xa están hipotecados e, polo tanto, o anuncio feito, neste caso, polo Concello de Facenda e agora polos demais portavoces, non é o mesmo de sempre, nada novo. A realidade é que o Concello de Pollo ten un endebedamento moi alto, dos máis altos da nosa contorna. Esos son datos moi fáciles e moi sencillos de comprobar. Fanlle caso omiso os informes semanais dos servizos de intervención que advirten reiteradamente dos perigos de non facer propostas de gasto, de non facer as retencións de crédito oportunas e de deixar facturas no caixón sen pagar. A improvisación e a pouca prudencia é o que está caracterizando a este goberno. Pero, ademais, xa para finalizar, falábades dos anuncios de fusión. Mirade, os anuncios de fusión foi un propio informe de intervención o que decía que de seguir nesa liña o Concello de Pollo podería ser fusionado por concellos do seu entorno. E un mes despois o goberno do Estado foi quen de suspender temporalmente as regras fiscais, que, ollo, non están suspendidas de xeito definitivo, están suspendidas de xeito temporal. E por iso, ese informe de intervención queda suspendido temporalmente e sen efecto. Pero tan pronto as regras fiscais volvan outra vez a ter efecto, as advertencias de fusión con concellos limítrofes por incumprimentos reiterados da estabilidade presupuestaria, por incumprimentos reiterados da débeda e por incumprimentos reiterados no caso das propostas de gasto, vai ser o mesmo. Entón, o resumo é que temos un orzamento de 13 millóns de euros e temos unha débeda cos bancos de 6 millóns de euros. Sodes capaces de decir que temos boa saúde financeira. E, ademais, temos que sufragar un capítulo irrisorio de inversións de 600.000 euros, que o Partido Popular de Pollo parecenos moi pouca inversión, e aínda por riba, xa que decides que hai tanta liquidez, por que pedides un préstamo? A pregunta é, por que pedides un préstamo se hai tanta liquidez? Sabedes por qué? Porque o remanente líquido non existe. Existe un remanente de tesorería, pero non é un remanente líquido de tesorería. Esa é a gran diferenza, e aí é onde queredes darlle a volta a uns datos que non teñen volta que dar. Ese é o resumo desta liquidación do orzamento. Gracias. Sí, bueno, no reglamento estableces un segundo turno de intervención. Sí, alcalde. Sí, Xulio. Sí, vamos a ver, non se trata de sacar peito nin de ser máis listo que nadie. Se trata de dicir o que hai. E o que hai é unha situación que se ven reproducindo nos últimos 15 anos, por dicir unha cifra. O Concello de Pollo ten boa saúde económica e financiera. Eu recordo o señor Balea, que ocupaba un posto similar ao seu, pois hai 20 anos dicindo que a quiebra do Concello de Pollo pois que era cuestión de meses. E a día de hoxe é moito mellor que en aquel momento. O Concello de Pollo ten un endebedamento do 44% en este momento, que está moi por debaixo do que fixa a lei. Pero é que, ademais, os veciños de Pollo deben 30 euros ou 300 euros de deuda por habitante. Pero a Xunta de Galicia ten unha deuda
de 3.000 euros por habitante. E o Estado español ten unha deuda de 30.000 euros ahora máis, pero por encima dos 30.000 euros por habitante de España. Por lo tanto, non me veña a dicir usted que o Concello de Pollo non ten que ter débeda ninguna. E as administracións públicas están tan endebedadas porque costa moi pouco. Esos 6 millóns de euros que dice usted que non son 5 millóns e pico, costan ao Concello de Pollo 30.000 euros. Nós temos préstamos en este momento que nos costan o 0,02%. Estou dicindo ben, 0,02%. 2 centésimas de punto que lle costa ao Concello en intereses. O que non pide préstamos en este momento é tonto do bote. Ustedes, coa súa postura, o único que pretenden é colapsar o Concello, que o Concello non faga investimentos. Nos pedimos préstamos porque ou ben esperamos a ter a recaudación deses cartos para facer investimentos, ou ben os adiantamos pedindo préstamos, que é moi barato. E como necesidades hai, pois facémolo así. É a nosa postura e funciona. Os veciños o que queren é que se lle den servicios. É totalmente prudente. O informe de intervención evidentemente non estaba dicindo que non se estaba equivocando. Estaba citando literalmente a lei de facendas locais, pero é mentira a situación do Concello de Pollo. A interventora non se cría en absoluto para nada de que nos iban a intervir e de que nos iban a fusionar con outros concellos. Non o creía nadie, ni ustedes siquiera, pero como viven da mentira e están instaurados na mentira continuamente, pois é o que fan. O capítulo de investimentos dice vostede que é irrisorio, pero é tamén mentira. Nos, o ano pasado, no 2020... Sí, por favor, vai rematando. Sí, no 2020 se liquidaron, se aprobaron 600.000 euros de investimentos e se liquidan ahora 2.900.000. Esa é a diferencia. É o que importa o que se fai, non o que se escribe no papel. Nada máis. Gracias. Alguna intervención? Algún grupo quere intervir? Estamos no segundo turno. Sí, ben, eu, para finalizar, se non hai máis intervencións do resto dos compañeiros, por finalizar, sorpréndenos incluso, se me permites, Barreira, esa agresividade na defensa, non? Parecemos que aquí os que non nos endebedamos somos tontos, que non temos nin idea de nada. Aquí xa sabemos que o gran xestor, neste caso é vostede, e aí as contas municipais. Mira, xa para rematar, cando falas de débeda, de verdad, ten un poquinho máis de sentido común, vale? Vigo ten 130.000 euros de débeda. Caldas ten 6.000 e pico euros de débeda. Sanxenxo ten 3,4 millóns de débeda. Pontevedra ten menos débeda que nós. Pero a quen quere engañar vostede? Realmente a quen quere engañar vostede? Como pode dicir que temos unhas contas saneadas e digo 6 millóns de euros, señor Barreiro, porque vostede mellor sabe que a min que va a pedir un préstamo o mes seguinte, porque así o anunciou vostede. Entón, os 5.300.000 euros, 5.400.000 euros de débeda viva sin intereses, sumas de 600.000, esas son máis de 6 millóns. Entendes? Entonces, un poquinho máis de prudencia, menos arrogancia e menos agresividade nas intervencións, porque simplemente estamos describindo unha cifra nada máis, que é esa, 6 millóns de euros de débeda. E a ver como lle conta vostede aos veciños de Pollo que o Concello de Pollo está saneado cando debe esa cantidade de cartos, vale? E nadie está dicindo que o servicio de intervención, o informe de servicio de intervención estaba perfecto. E claro que sí, estaba conforme o que mandaba a propia normativa. E decía que como Concello de Pollo seguise incumplindo de xeito sistemático as normas fiscais, correría o risco de ser fusionado. Esa é a realidade. É a realidade que plasmou a interventora nun informe aplicando a propia lei. Lei que as medidas fiscais quedaron suspendidas, pero non de forma definitiva. Entón, non se relaxe, non se tome a coña as cousas, porque vostede seguramente sabe mellor que min o risco que cobre, o risco que está sufrindo o propio Concello de Pollo. E que non ten liquidez.
é que non ten liquidez, e que por iso ten que endebedarse máis. Non se endebeda porque lle gusta pedir préstamos, ou porque quen non pide préstamos é, como acabas de decir antes, non sei se dices tonto, burro, xa non sei que dixeches. Da igual, non é por eso. É porque non tes cartos, non hai cartos no Concello para acometer inversións mínimas. E por eso vostede ten que recurrir aos bancos. Eses bancos que tanto critica o BNG, ese capitalismo que tanto critica o BNG, ao final, sodes os máis capitalistas, que está de seguido pedindo préstamos e máis préstamos, pero sabedes con quen, non? Cos cartos dos veciños de Pollo. Ese é o resumo de toda a súa intervención, señor Barreiro. Gracias. Bueno, para cerrar o debate, o reglamento recolle a última intervención de 2 minutos do ponente da comisión. Se quere gastar eses 2 minutos, senón pasamos ao seguinte. Sí, Xulio. O micro, por favor. O micro, Xulio. Micro. Xulio Barreiro, tes o micro apagado. Ahora sí, ¿se me oye? Ahora sí. Vale. A agresividade que vostede dice é porque eu defendo as ideas porque creo nelas, entende? E as defendo con forza, evidentemente. Eu podo dicir de que o Concello de Pollo debía 800.000 euros cando tiña un orzamento de 500.000 pesetas. Perdón, 800.000 pesetas cando tiña un orzamento de 500.000. Entende? E ora, eso significaba o 160% do orzamento. Agora temos unha débeda que do total do orzamento non chega ao 30%. Esa é a situación que se dá en todos estes anos de evolución en que ustedes veñen criticando o mismo. Non hai risco ninguna. Para eso está a política financiera, para pornos límites. Entende? Pero tanto critica vostede a política financiera e de préstamos do Concello de Pollo, pero non critica a da Xunta de Galicia. Por exemplo, que nos últimos 4 anos multiplicou por 3 a súa débeda. Nos a reducimos. O Concello de Pollo hai solo 5 anos debía 9 millóns de euros e agora debe 5. O Concello de Pollo ten capacidade máis que suficiente e o repetín reiteradamente aquí, entenden, este pleno e fora del, en multitud de ocasións de que ten capacidade para asumir esa débeda, perfectamente estruturada. Pero incluso cando hai que rebaixala, porque así non lo exixen, se fai e non crea ningún trauma económico no Concello de Pollo. En absoluto. Cero. Polo tanto, o que vostede está dicindo é como o que dixo o ano pasado. É mentira, é falso. Temos a débeda perfectamente estruturada, a débeda costa pouco, non é ser máis listos ou máis tontos, é aproveitar a circunstancia. Ustedes non están preparados para asumir eso, moito menos para gobernar. O que goberna tense que debedar en esta situación que hai actualmente. Sí, señor, sí, o fan todos os estados, todas as administracións. E, se non o creen ustedes, pregunten por aí. Remate. Gracias. Bueno, pasamos ao seguinte punto, dado que este é dar conta, non necesita votación. Pasamos ao seguinte. Gracias, alcalde. Punto número 3 da orde do día. Asunto 4848, expediente 276-2021, dar conta da relación de reparos emitidos do exercicio 2020. Expediente sometido a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de febreiro de 2021, no que se emite ditame, do que se dará tamén igualmente, presidente, lectura extractada. Pois ben, neste ditame reflíctese o informe de intervención no que dá conta do total dos 48 reparos emitidos o pasado exercizo, así como das principais anomalías detectadas en materia de ingresos e non suscitándose debate ou participación ningunha, a Comisión toma coñecemento da relación de reparos emitidos pola intervención no exercicio 2020 para ser elevado a coñecemento de pleno. Moi ben, é un punto que dar conta deste punto. Está informado pola Comisión. Pasamos ao seguinte.
Asunto número 4 da orde do día. Punto 4.8, 4.9, expediente 311-2021, dar conta da solicitude de concesión de subvención da Diputación Provincial de Pontevedra o Aveiro do Plan Concellos 2020, liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada o 17 de febreiro de 2021, no que se emite o seguinte ditame. Dase conta da comunicación recibida da Deputación de Pontevedra sobre concesión de subvención ao Aveiro do Plan Concello 2020, do que dá conta a concelleira delegada de área e a que concede a palabra o seu presidente, e cuxos datos son os que se describen de seguido. Acordo 62981 da Xunta de Goberno da Diputación Provincial de Pontevedra de data 24 de xullo de 2020 de concesión de subvencións ao Aveiro do Plan Concellos 2020 correspondente á liña 2, amortización, pagamento de débedas, gastos correntes e actividades, sexta relación na que se enumeran as distintas actuacións para as que se conceda a subvención no caso do Concello de Poio, Pollo Verán, cun orzamento de 87.120 euros e importe concedido da axuda 42.456,60 e o que se dá non se quita orzamento 2.000,13 e importe da subvención concedida 2.000,13. Non suscitándose debate ninguna, a comisión dá por realizado o trámite para os efectos da súa elevación á consideración do Pleno. Bueno, se abrimos un turno de intervención, se a concelleira quere aclarar, este paso pola comisión foi determinado favorablemente e, polo tanto, se hai alguna intervención, abrimos turno. Pedir a palabra. Ben, pasamos ao seguinte. Punto número 5 da orde do día, asunto 4850, expediente 11-2021. Dar conta da concesión da subvención da Deputación Provincial de Pontevedra o Aveiro do Plan Concello 2021, liña 3, emprego para a conservación e funcionamento de bens e servicios municipais. Comunicación elevada á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de febreiro de 2021, no que se adoptou o seguinte ditame. A Secretaría do Concello dá conta da inclusión e posta a disposición da Comisión da seguinte comunicación recibida da Deputación de Pontevedra sobre concesión de subvención ao Aveiro do Plan Concellos 2021. Acordo 3029-865 adoptado pola Xunta de Goberno en sesión de 5 de febreiro de 2021 de concesión dunha axuda ao Concello de Poio ao Aveiro do Plan Concellos 2021 correspondente á liña 3, emprego para a conservación e funcionamento de bens e servicios municipais por importe de 235.262,16 euros con destino á contratación de 28 persoas traballadoras en diversas categorías segundo o cadro anexo que figura no devandito acordo. Non suscitándose debate ningún, a Comisión dá por realizado o trámite para os efectos da súa elevación á consideración do Pleno. Grazas, alcalde. Moi ben. O Concello de Personal, se quere aclarar algunha cuestión ao respecto. Sí, trase dunha opción do Plan Concellos da liña 3, como todos os anos, que nos permite contratar a 28 traballadores en distintas modalidades do Concello e que nos vai a permitir, como todos os anos, contratar unha brigada para limpeza de playa e ter unha serie de traballadores para cubrir, sobre todo, as vacacións e que os servicios estén cobertos durante un período estival e ao largo do 2021. Como decía antes a secretaria, trata-se de subvención de 235.000 euros e que nos permite contratar a 28 traballadores neste ano básicamente hasta o 30 de novembro de 2021. Gracias, Pepe. Abrimos un turno, se alguén quere algunha aclaración, se non pasamos ao seguinte, dado que dar conta tamén este punto. Sí. Ben, pasamos ao seguinte punto. Punto número 6 da orde do día, asunto 4851, expediente 2536-2020. Proposta de cambio de denominación do vial Avenida Francisco Regalado en Combarro. Expediente sometido a consideración da Comisión Informativa
do Plan Especial do seguimento, perdón, do Plan Especial do Conxunto Histórico Artístico de Combarro. Presidente, dada a súa extensión, darase, salvo que indiquedes o contrario, efectivamente, lectura extractada. Pois ben, rematado o debate e sometida a proposta a votación ordinaria por 6 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, do PSOE e do Grupo Mixto e 5 abstencións do Partido Popular. Os membros presentes física e telemáticamente a comisión adoptou o seguinte ditame. Primeiro, prestar a aprobación a modificación da denominación da Avenida Francisco Regalado de Combarro, dividindo a actual avenida en 2 tramos. Un primeiro, dende o cruce coa PO 308 ata a Praza da Chousa, que pasaría a denominarse Rúa Baixada a Chousa. E un segundo, dende a propia praza ata a Praia da Canteira, e cruce coa PO 308 neste punto, que pasaría a denominarse Paseo das Redeiras. E segundo, proceder á realización dos restantes trámites sinalados no expediente. Grazas, alcalde. Bueno, abrimos un turno de intervencións. A concelleira Marga, ponente da... Sí. Sí, alcalde. Boas noites. Por explicar un pouco o trámite e o proceso que xa se explicou na devandita comisión de patrimonio, fai un mes, concretamente na comisión do mes de xaneiro. Un pouco os obxectivos que tiñamos para levar a cabo neste caso, dende a Concellería da Memoria Histórica era primeiro o cambio de denominación de todas aquelas rúas que tiveran nomes vencellados á ditadura franquista. Neste caso, iníciase o cambio de denominación da rúa Avenida Francisco Regalado. Decir que partimos destes obxectivos, tamén existían uns antecedentes que se acostaban no Concello, existía un requerimento do Senado do ano 2018, en aras tamén de que se fixera un cambio de denominación de dita rúa, posto que se estaba incumplindo coa Lei da Memoria Histórica e tamén pola relación directa neste caso coa ditadura franquista, porque non esquezamos que Francisco Regalado foi un ministro de Franco e, ademais, condenado por crimes de guerra, entre outros. Dito isto, dende o Concello decidimos que o proceso a seguir fora dende a competencia municipal, dado que os concellos teñen competencia municipal para o cambio de denominación, e a partir de aí, coa vontade e coa intención deste Concello de proceder a ese cambio de denominación, quisemos facelo dende o ámbito da competencia municipal, como se fixo aquí no ano 1996, donde se fixo un cambio íntegro prácticamente de todos do 80% dos rueiros de Poio. En base a ese procedimento, en base a esa competencia que temos dentro do Concello, iniciamos o proceso de cambio de denominación. Os criterios que quisemos levar a cabo para as propostas para o cambio de Francisco Almirante Regalado eran os seguintes. Por un lado, a galedización. E con isto tamén nos apoiamos no último regulamento aprobado no mes de novembro, donde se aprobou o regulamento polo impulso do galego, e no mesmo regulamento se recolle un apartado, ademais, dirixido á recuperación da toponimia en todos aqueles espazos públicos a fin de garantir o compromiso deste Concello coa recuperación do seu patrimonio. Por outro lado, tamén queríamos engadir o criterio da democratización, porque creemos que é moi importante e por hixiene democrática que todas aquelas rúas e espazos que teñan vestixios franquistas pois iniciar un procedimento para podelos mudar. E logo, por outra parte, e non menos importante, a feminización. Entendemos que temos que recuperar os nomes das mulleres en aqueles cambios que fagamos de rúas. Sabemos que na memoria histórica do Concello de Poio moi poucas mulleres aparecen visibilizadas. Eso é un motivo para iniciar unha loita ou iniciar un proceso de recuperación de todos eses nomes.
Ese tamén era un criterio que queríamos ter en conta. Dito isto, se abriu un proceso en colaboración con todos os colectivos. Tivemos unha primeira reunión con todos os colectivos de Combarro e o objetivo desa reunión era primeiro expoñer a todos os colectivos cal era a intención deste Concello, cal era o proceso que se ia seguir e, sobre todo, e non menos importante, pois escoitar as achegas que nos facían os colectivos para proceder a facer unha proposta atendendo a opinión mayoritaria de todos os colectivos. Esta reunión se fixo en xaneiro de 2020, evidentemente, pois a pandemia e todos eses meses que durou mantivo parado este proceso, se retomou en novembro, se fixo outra reunión, unha vez que fixemos esa reunión telemática para garantir que todos os colectivos recibiran a proposta que se formou dende a primeira reunión presencial, se lle notificou, se deron 10 días para que todos os colectivos fixeran as súas achegas, así o fixeron, en base, pois as achegas e a proposta do Goberno, se levou unha proposta que foi a Comisión de Patrimonio no mes pasado e que agora traemos aquí a pleno para a súa aprobación. Dito isto, se vos parece, pois a proposta que xa expliquei os 3 eixos nos que iba baseada é o seguinte. Primeiro, se fai unha división da rúa Almirante Regalado con un primeiro tramo que pasaría a denominarse Baixada a Chousa e con un segundo tramo que pasaría a denominarse Paseo das Redeiras. Baixada da Chousa, e así se recolle na proposta, o que pretende con esta denominación é recuperar a toponimia tradicional, recuperar e ademais facer cumprimento dese regulamento que xa aprobamos, e logo, por outro lado, Paseo das Redeiras, o que pretendemos é recuperar unha figura tan importante e un oficio como é o das redeiras. Creo que esta mesma semana se deba coñecer que en Poio solamente quedaba unha redeira que siga facendo este arte tradicional. Entonces, esa é a proposta, pola vinculación, pois que neste caso é o vencellamento das redeiras coa vila de Combarro. Esta é a proposta que se trae a este pleno, foi a proposta que se levou tamén, se leva a este pleno. Van 6 minutos, por favor, remate. Perdón, que se levou tamén a Comisión de Patrimonio. E xa, moi rapidamente, queremos tamén engadir, e así se comentou hoxe na Comisión de Patrimonio, máis que nada como unha nota aclaratoria e para concretar e sobre todo en aras a complementar, porque se mirades hai un informe xurídico unido ao expediente e no mesmo di que unha vez que se aprobe esta proposta no pleno se vai a iniciar un trámite do mesmo e no mesmo informe pois xa se indica que non obstante para formar parte separada de lugar un só informe, unidade, padrón estadística, indicando cales van a ser as numeracións que comprendan ditos rueiros. Entonces, para que iso xa quede complementado neste expediente, se trae a maiores un plano indicativo. 7 minutos, remate, son 7 minutos. Sí, alcalde, Sabo. Se trae un plano indicativo da división de ambas rúas e, sobre todo, se fai unha achega que pon Rúa Baixada a Chousa comprenderá dende o inicio actual da avenida Francisco Regalado ata o número 44 inclusive. E a continuación o Paseo das Redeiras comprenderá dende o punto anterior a posterior. Isto máis que nada para que xa quede reflexado cales van a ser as numeracións que se van a ver afectadas polo cambio de denominación. Sí, alcalde. Nada, simplemente decir que isto se engade ao expediente porque é certo que na proposta é máis xenérica e pode dar lugar a que non se, pode dar lugar a que non se entenda de todo esta concreción e por iso, entendíamos que tiñamos que complementarlo. Moitas gracias, rematamos. Quixera decir que neste caso se excedeuse a concelleira delegada, que entendo que é un tema que necesita a súa explicación, pero son 3 minutos o que xa pasou do que recolle o reglamento, así que nas intervencións posteriores dos portavoces respetarase ese máximo de tempo que se votou. Lamento, a veces hai cuestións que necesitan un pouco máis de tempo. Abrimos un turno de intervención.
Para os portavoces. Sí, Silvia. Tócame a min, alcalde. Sí. Bueno, nos como anticipamos na Comisión de Patrimonio onde se tratou esta proposta, dende Avante Pollo estamos totalmente a favor do cambio do nome da rúa de Almirante Regalado, coa salvagarda da puntualización que facíamos na comisión en canto a que na tramitación do expediente se sigan as recomendacións que se recollían no informe xurídico que acompaña esta proposta. Por o demais, como decía, estamos totalmente de acordo en que é necesario e, ademais, é un indicador de madurez democrática pois non continuar dándolle espazos preeminentes nin lugares de honra e de privilexio a persoas que foron, para a nosa desgracia, protagonistas dos episodios máis tráxicos da nosa historia recente, como foi a Guerra Civil e a represión da ditadura franquista. Que foron, bueno, que tanto dano e tanta miseria lle causaron a nosa terra e a noso pobo. E, ademais, queríamos sinalar que é unha coincidencia bastante oportuna que hoxe sexa 23F, que se cumplen 40 anos do golpe de Estado fallido que amenazou a estabilidade da democracia e que cada ano lembramos e conmemoramos para facer esa reflexión sobre a necesidade non só de non esquecer o pasado, senón tamén de que é necesario abrir o debate e ser coñecedores da nosa historia. Bueno, pois nos parece oportuno en canto a que, motivado por este cambio de denominación, pois se pudera tamén abrir ese debate. Respecto ao cambio de denominación e a proposta dos novos nomes, con ese fincapé que se fai na recuperación da microtoponimia e tamén de dar visibilidade a oficios desempeñados por mulleres. En este caso, a proposta é lembrar as redeiras. Bueno, pois xa se explicou e tivo un longo percorrido dende o ano 2018 que se comezou con este expediente. Estamos tamén pois de acordo con esas novas denominacións para eses dous tramos da rúa. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, bueno, desde o inicio do expediente nos estamos a favor tanto do cambio de denominación. Creemos que é fundamental que non se lle dé visibilidade a persoas que non teñen contribuído á democracia ou a valores que debamos como sociedade admirar ou que consideremos relevante para a sociedade. Estamos satisfeitos porque conseguir o cambio de denominación, así como tamén a propia denominación proposta. Creemos que é unha solución interesante, intelixente, que foi na medida do posible consensuada e que iso tamén é un valor que temos que destacar. Creemos que a proposta que se plantexa, nos términos que se plantexa, e coa denominación concreta que se plantexa nos parece ben, non lo pareceu desde o principio. Creemos que a proposta contribúe a poñer en valor pois o que se ten dito, non? Tanto a toponimia, a microtoponimia vinculada ao propio entorno, así como poñer en valor pois unha profesión vinculada ao mar, tan vencellada a Combarro e a Pollo, e así tamén as propias mulleres, non? Poñer en valor a muller que, como ben decía Silvia, na toponimia e nas propios rueiros de Pollo non hai moitas referencias a mulleres máis alá de Rosalía de Castro e pouco máis, non recordo así moitos sitios. Por lo tanto, creo que é importante e ao mesmo tempo tamén eliminar esas referencias ao que representou o franquismo e a persoas que non contribuíron, sino máis ben todo o contrario á democracia. Por lo tanto, vamos a votar a favor, estamos, como temos feito xa nas outras intervencións, e estamos de acordo coa proposta. Gracias, Gregorio. Partido Popular. Sí, boas noites. Nada, desde o Partido Popular, cando se iniciou este expediente, nos votamos a favor de que había que cumplir esa lei da memoria histórica para facer o cambio deses nomes, e tamén tuvimos un acordo unánime de todos os grupos de crear unha mesa de traballo
e incluso onde nos solicitou a cada un dos grupos pois presentar un representante para esas mesas e poder consensuar este cambio de nome e decidir que nome se iba a facer. A nosa sorpresa e por eso nos vamos a abster, como xa fixemos na comisión, porque non é que estemos en contra do cambio de nome, ni moito menos que así o votamos a favor no seu día, sino que entendemos que non se cumpliu un acordo plenario donde se decía que se iba a crear unha mesa donde se nos solicitou a cada grupo nomear un representante e un suplente para consensuar cos colectivos e demais o que iba a ser este cambio. Logo, nós, o que realmente non entendemos, e por eso nos vamos a abster, en que momento se decidiu incumplir ese acordo plenario, un acordo plenario que foi unánime, donde todos os grupos tiñamos nombrado un representante para poder consensuar pois, co distintos colectivos facer unha serie de traballos para que este cambio de nome fora o máis representativo posible e, sobre todo, pois fora o máximo consensuado posible pois coa veciñanza de Combarro e con todos os membros da corporación. Nos entendemos que cada vez que hai un acordo plenario, o normal, o que indica a lei é que se debe de cumplir. Moito máis nos sorprende que en ningún momento se nos dé ningún aviso, nin tan siquiera se nos justifique cal é o motivo de non cumplir ese acordo plenario e de non realizar esa mesa de traballo, pero, bueno, eu creo que cando no pacto de goberno unha dos piares que se anunciaba era a transparencia e a participación, e, bueno, supoñemos que é unha mostra máis da participación que ten este equipo de goberno, que nin tan siquiera os acordos plenarios acordados e aprobados de forma unánime nin tan siquiera se levan a cabo. Eu lle pido que reflexionen, oxalá que este nombre pois sexa o máis representativo e que satisfaga ao máximo dos veciños e, sobre todo, os veciños de Combarro, pero, sobre todo, nos vamos a abster non polo cambio, que en este caso nos votamos no seu día a favor, como todos os grupos, pero sí que non vamos a ser cómplices de que se incumplan os acordos plenarios e, sobre todo, que unha vez máis se demostre que estes tres partidos que forman o goberno, pois unha vez máis non apostan nin pola transparencia e moito menos pola participación. E creemos que isto é unha probadelo e como se incumpliu ese acordo plenario, pois nos vamos a abster porque entendemos que non se está respetando o que aprobamos nese día, nese pleno e, sobre todo, de forma unánime. Moitas gracias. Abrimos un segundo turno de intervencións. Se concelleira ponente da proposta. Alcalde, bueno, sinto alongarme na anterior intervención, pero, bueno, creo que era importante explicar todo e non deixar nada atrás. Bueno, eu vou iniciar a miña intervención. O primeiro que quería decir é, bueno, primeiramente, pois, agradecer aos portavoces tanto de Avante como no Partido Socialista o apoio a esta proposta. Creo que hoxe damos un paso de hixiene democrática, creo que damos un paso na recuperación da memoria colectivo e creo que, bueno, que é un paso importante para este goberno e, bueno, pois para amenizar que se uniran a esta proposta. Despois, por outro lado, a respecto da intervención do Partido Popular, decir que, bueno, que efectivamente di que non se cumpliu un acordo plenario. Mire, cumpliuse a vontade do acordo plenario, porque eu creo que o obxectivo, a vontade de dito acordo era cambiar de denominación unha rúa vinculada con un ministro franquista, con un ministro, como ben dixen antes, condenado por crimes de guerra, un requerimento que ademais se fixo porque había que dar cumplimento á Lei da Memoria Histórica. A Lei da Memoria Histórica abre expedientes que ás veces se alonga no tempo e moitos que se abriron incluso a 5 anos inda a día de hoxe estánse resolver. A Lei da Memoria Histórica a día de hoxe non garantiza 100% a hixiene democrática, tampouco garantiza nin a rapidez, nin a flexibilidade, nin a participación, como si pode garantizar a ferramenta que nos permite dende o Concello facer esta proposta dende a competencia municipal. E así se fixo. E a respecto ao que di da transparencia e da participación, mire vostede, dende un primeiro momento se tivo en conta a todos os colectivos, se reuniu con eles e se lle escoitou. Eu creo que iso é participación e transparencia, porque en todo momento
este goberno explicou o proceso que se iba a seguir, ao igual que no inicio da miña intervención dixen que tamén había un requerimento. O que pasa que a vontade, eu creo que da súa votación, tanto da votación de todos os membros da corporación, era o cambio de denominación. E creo que con esta proposta pois, conseguimos dar un paso de hixiene democrática e vamos a conseguir pois liberar os rueiros de Poio de vestixios franquistas. Nada máis. Gracias, Marga. Algunha intervención máis? Ben, pasamos á votación. Sí? Se non interveñen os compañeiros do Partido Socialista de Avante, pois sí. Decía a compañeira do BNG e a portavoz que non había nada máis democrático. Eu creo que nas corporacións municipais o órgano máis democrático que pode existir é o pleno, que é onde estamos todos representados. E os acordos plenarios, hasta onde eu sei, son de obligatorio cumprimento. Se ora se ven a justificar que non fai falta cumplir os acordos plenarios porque hai vontade de cumplir o que dicía unha moción, me parece moi interpretativo. Nese acordo unánime que se aprobou no seu día, había unha serie de puntos e un deles era crear esa mesa de consenso, de traballo, de participación, donde incluso nos obligaron a todos os grupos a nombrar un representante. Logo, creo que máis democrático que o pleno non hai nada. Creemos que os acordos plenarios son de obligado cumprimento, e entendemos que é onde se demostra realmente a participación. Nos, polo que nos comentaron distintos colectivos, hubo distintas propostas, hubo colectivos que fixeron alegacións, outros que fixeron, en este caso, pois propostas desa zona onde se lle vai a cambiar o nome das redeiras por outro tipo de nomes que les entendían que houbera unha actividade en tempo atrás. A nos nos parece moi ben, por eso no seu día votamos a favor de que realmente había que cumplir esa lei da memoria histórica para facer ese cambio e transformar os nomes. O que realmente non entendemos, e sobre todo que non se dese unha explicación, porque ao mellor se nos dá unha explicación e se nos di, mira, ao final o acordo plenario que aprobamos de forma unánime, pois o desfacemos, non se vai a cumplir, nos vamos a reunir só o equipo de goberno cos colectivos e demais por o motivo X. Pero o triste é que se incumpliu ese acordo plenario, que nadie dixo nada, que de repente se aparece aquí cunha serie de nomes e unha serie de cambios que poden estar de acordos ou non, porque nós non formamos parte desas mesas de traballo nin desas reunións, e creemos que non é o camiño a seguir. Nós entendemos que se hai unha moción cunha serie de puntos, son de obligado cumprimento, e moito máis cando se aproba de forma unánime. E entendemos que, sobre todo, cando se fala de dar participación, entendemos que é iso. E, sobre todo, se aprobou de forma unánime por todos os grupos. Logo, nós creemos que foi unha oportunidade perdida á hora de demostrar que realmente se quere dar transparencia e que realmente se lle quere dar voz e se lle quere dar participación a toda a corporación. E, sobre todo, pois nada, a nós, oxalá que estes cambios sexan o máis representativo posibles, oxalá que, en este caso, que os veciños de Combarro estén satisfeitos con nomes que se lle puxeron a esta rúa, pero a nosa abstención queremos que se tome como unha crítica constructiva á hora de que, cando hai un acordo plenario, que se debe de respetar. Logo, nós, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, vamos a manter a abstención que dixemos na comisión, e, sobre todo, por eso, por mostrar, en este caso, a nosa protesta a que non se respetaran un acordo unánime dese pleno para crear unha mesa de traballo onde todos puidéramos ter voz e onde todos poderíamos escoitar pois os colectivos e demais. Simplemente por eso. Bueno, en alcalde, por alusións, se podo... Sí, hai o último turno de intervención da ponente, que son 2 minutos en o reglamento. Se que tes a palabra, Marga. Sí, moi rapidamente. Simplemente decirlle que o Partido Popular, a través da súa concelleira Rocío Cochón, emitiu unha pregunta que se lle foi contestada en tempo e forma a respecto do que está dicindo, co cal non é nada novo para vostede, porque a pregunta se plantexou fai 2 meses, que se mal non estou equivocada. Logo, por outro lado, este expediente foi á Comisión de Patrimonio do mes pasado, co cal, se vostede ou o seu grupo consideraba que tiña algo que alegar, tivo un mes para facelo. O expediente e todas as alegacións dos colectivos
estaban ao seu acceso, co cal podía consultalas e alegar o que considerase convinte. Que dende aquí o que teño que agradecerlle a todos os colectivos a súa participación e achegas. Logo, con respecto a que non xustificamos, mire, hoxe para nós non é un día de xustificar, hoxe para nós é un día de celebrar. O Partido Popular tiña a opción de unirse a esta celebración e, lamentablemente, deciden non facelo. Pero nós vamos a celebralo. Vamos a celebralo que, tras moitos anos, pois por fin conseguimos liberar a rúa de Francisco Almirante Regalado e devolverlle ao pobo a toponimia e un oficio tan tradicional como é o das redeiras. Se vostede non o quere celebrar e quere seguir incidindo en outro tipo de cuestións, pois a mí solamente me queda decir que o lamento. Pero este goberno hoxe está de celebración. Nada máis. Moitas gracias. Rematado o turno de intervencións e o debate, vamos a abrir o turno das votacións. E, polo tanto, isto sí que requere unha votación. A secretaria irá lendo nominalmente a cada un dos membros da corporación e iremos anotando. Sí, Paula. Ben. Agis Gómez Gregorio, vota. Sí, Gregorio. Arromí. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Pesada Lores María Consuelo. A favor. Caldas Moreira Margarida. A favor. Cochón Castro Rocío. Abstención. Díaz Iglesias Silvia. Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Abstención. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. Abstención. González López María José Mariche vota. Abstención. Martínez Blanco Xosé Luis vota. A favor. Moldes Martínez A favor. Ángel. Abstención. Muiños Balea Cándido. Abstención. Pereira Martínez Sergio. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. Abstención. Y Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Sí. Alcalde, 9 votos a favor y 8 abstenciones. Queda aprobada a proposta e, polo tanto, pasamos. Queda aprobada con 9 votos a favor e 8 abstencións. Pasamos ao seguinte punto. Gracias, alcalde. Punto número 7 da orde do día, asunto 4852, expediente 79-2021, proposta de adhesión ao manifesto da Plataforma Galega pola Educación Física e o Deporte. Ben. Elevado a consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 21 de xaneiro de 2021, salvo indicación en sentido contrario, presidente, daráse lectura extractada ao ditame adoptado. Grazas, alcalde. Estando todos os portavoces de acordo, rematadas as intervencións e votación ordinaria por unanimidade de asistentes, a Comisión Informativa ditaminou favorablemente a moción, para os efectos de ser elevada a consideración do Pleno e así, primeiro, prestar aprobación á adhesión ao manifesto impulsado pola Plataforma Galega pola Educación Física, a Actividade Física e o Deporte, na que se conclúe solicitar ao presidente da Xunta de Galicia o seguinte. Primeiro, que os servizos de educación física, actividade física e deporte prestados por entidades e profesionais cualificados sexan recoñecidos como actividade esencial, tendo en conta que a Lei 3/2012 do Deporte de Galicia os considera de interese público. Segundo, a aprobación por parte da Secretaría Xeral para o Deporte de un protocolo físico-COVID
galego específico para os centros e servizos físico-deportivos de Galicia, de obrigado cumprimento e polo que se establezan as medidas e requerimentos de seguridade que permitan manter os centros operativos para que a poboación en xeral poida seguir realizando actividade física saudable. Terceiro, que non se apliquen á práctica de educación física, actividade física e deporte medidas restrictivas de carácter xeral, agas que existan evidencias e datos de contagio que as xustifiquen, e si medidas específicas para aqueles centros e servizos deportivos que incumpran o protocolo específico que se aprobe para os mesmos. Cuarto, que se ofrezan axudas económicas a profesionais, empresas, clubs e demais entidades deportivas co obxeto de compensar as perdas económicas producidas pola COVID-19 e apoiar a adaptación dos seus centros e servizos ás medidas de prevención necesarias para facer fronte á COVID-19. E quinto, que se faciliten espazos públicos a todas as entidades e profesionais que non poidan prestar os seus servizos de educación física, actividade física e deporte nas súas instalacións ante determinados niveis de alerta porque estas non reúnan as condicións de seguridade e prevención adecuadas do mesmo xeito que se realizou coas terrazas no sector hostaleiro. Grazas, alcalde. Bueno, esta é unha proposta que, aínda que non é de ningún grupo concreto, é unha proposta que, se non entendo mal, foi asumida por todos os portavoces e, se vos parece, abrimos un turno por si algún quere intervir. Está explicada, a secretaria acaba de haber abrimos un turno de intervención. Empezamos por un primeiro turno de intervención. O portavoz, neste caso, de menor a maior, Silvia. Sí, bueno, quedou moi claro coa exposición que fixo a secretaria do que tratamos na comisión, pois dar o apoio a esta petición que nos fai a Plataforma Galega pola Educación e a Actividade Física e o Deporte. Aprobámoslo xa na comisión, penso que do mes pasado, quedou para o pleno deste mes. Estamos de acordo e queremos refrendala. Todo o sector deportivo está sufrindo tamén todas as consecuencias das restriccións. O deporte, a actividade física é unha parte fundamental da saúde tamén das persoas e do benestar. E é necesario, sobre todo, eso que facían, que destacaban a necesidade deses protocolos específicos para os lugares da práctica deportiva que permitan realizar a actividade de xeito seguro e con todas as garantías, e tamén esa outra parte da necesidade de alguna maneira de paliar todas as consecuencias económicas do cese de actividade derivado tamén das restriccións. Mantemos o voto que demos na comisión, que é o de apoio a esta moción. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, bueno, estamos todos de acordo, é un acordo unánime. As reivindicacións parecen xustas, é dicir, é un dos sectores perxudicados tamén por esta pandemia, como outros moitos, e tamén merecen ter un apoio desde as institucións e que se permita tamén que reciban axudas e que se flexibiliza a súa actividade. A práctica deportiva, é evidente que os hábitos de vida saludables é necesario, é fundamental nunha sociedade que aspira a vivir en condicións de saúde. Para iso é fundamental ter hábitos saludables. O deporte é unha das prácticas que incide máis nesta cuestión. Por lo tanto, seguimos apoiando as reivindicacións que se fan. Parecen que os puntos que piden son completamente coherentes e razonables e, por lo tanto, estamos completamente de acordo. Gracias, Gregorio. Marga Caldas, polo BNG. Sí, alcalde, nada, estamos totalmente de acordo coa proposta, así o fixemos, así o manifestamos na comisión. O Concello de Poio é un defensor do deporte, sabemos o que está sufrindo todo o noso deporte, no país e tamén no Concello de Poio con todas as restriccións COVID.
Dende o Concello sempre apostamos por iniciar o deporte, sempre apostamos por decir que o deporte é seguro e que iso tiña que primar, sobre todo neste momento. Eu creo que é un pouco tamén a esencia do manifesto, non? Decir que efectivamente que estamos nunha epidemia, que se están sufrindo moitas restriccións, que hai que facer un cumprimento de protocolos seguros, pero non deixar de entender a práctica deportiva como unha actividade esencial. E, bueno, iso é o que se pretende. Eu creo que esa é a política que estamos levando aquí no Concello de Poio. É certo que durante o mes de xaneiro tivemos que ter unha parada do deporte e, bueno, os datos da epidemia así nos obrigaron, o índice de contagio era moi alto, pero non no deporte, senón na sociedade en xeral. E con isto que quero decir é que sempre apostamos e seguiremos apostando, e así ademais se lle transmite aos clubs e o sabe, que a práctica deportiva é segura, o deporte é seguro e que temos que seguir apostando por el ainda en tempos de pandemia. Entendelo como unha actividade esencial e necesaria e por iso, pois, evidentemente, concordamos con todo o recollido neste manifesto. Moitas gracias. Marga, Partido Popular, portavoz. Sí, nos xa votamos a favor cando foi a comisión e nada, é un escrito que en este caso pois nos envían para que nos unamos toda a corporación a esta plataforma a nivel galego, a pro do deporte seguro, e nos en este caso pois entendemos e compartimos moitas das cousas que se din aí, e entendemos que o feito de facer deporte pois vai a contribuir a que moitas persoas, sobre todo a sociedade en sí, pois mellore moitos dos seus hábitos, pero sobre todo unha práctica de deporte seguro. Aí no propio escrito se nos fala da creación de protocolos seguros para poder utilizar instalacións e demais, e nos estamos totalmente de acordo e por eso vamos a votar a favor. Moi ben. Bueno, gracias. Entendo que está aprobada por unanimidade, polo tanto, recollemos así o acordo co apoio de todos os grupos, de todos os membros da corporación, e pasamos ao punto seguinte. Punto número 8 da orde do día, asunto 4853, expediente 293-2021, moción do Grupo Municipal do Partido Popular en apoio da reducción do IBE aos salóns de peiteado. Con carácter previo á lectura do ditame adoptado na Comisión Informativa de Facenda e Gobernación de Contas deste mes de febreiro, dase conta da presentación por parte do Bloque Nacionalista Galego dunha emenda de adición presentada no día de onte por rexistro electrónico. Ben, alcalde, darase a continuación, salvo que indiquedes o contrario, lectura extractada do contido da moción e a continuación igualmente do contido da emenda. Pois ben, moción elevada á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 17 de febreiro de 2021, no que se adoptou o seguinte ditame. Perdón. A Comisión en votación ordinaria por 5 votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e 6 abstencións do Bloque Nacionalista Galego, do PSOE e do Grupo Mixto, dos membros presentes física e telemáticamente dictaminaron favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, demandar ao Goberno do Estado a reducción do IBE dos salóns de peiteado pasando do actual 21% a un 10%, dando o apoio necesario para garantir a supervivencia deste sector e dos postos de traballo que manteñen nun momento de especial necesidade por mor da crise da COVID-19. En canto á emenda presentada no día de onte, tras unha exposición de motivos, solicita a engadir ao escrito da moción presentada o seguinte. Primeiro, demandar ao Goberno do Estado a reducción permanente do IBE non temporal tal como demanda o sector pasando do actual 21% a un 10%,
dando o apoio necesario para garantir a supervivencia deste sector e que a rebaixa non se acolla só a unha medida puntual de apoio ao sector ante a incidencia económica por mor da crise da COVID-19. Moi ben. Dado que aquí hai unha emenda e hai a moción, vamos a abrir o turno de intervención, empezando por o ponente da moción, neste caso o Partido Popular. Sí, alcalde, nos, agora fago a introducción da moción, leo a nosa proposta de acordo, pero xa adiantamos que, aparte de ser unha emenda de adición, que nós non temos ningún problema en aceptar a palabra permanente, precisamente porque a nosa moción refírese a un acordo a que a baixada do IBE, neste caso, sexa do 21% ou 10% de xeito permanente. Entón, a proposta do BNG nós perfectamente aceptamos, pero porque xa está no sentido da nosa moción. Entón, non sei se é necesario xa dicilo de antemán eso ou fago a intervención e logo debatimos, alcalde, non sei como... No. Sergio. A ver, eu creo que está claro. Entendín aí que aceptaríades a emenda, porque a emenda só fai referencia a permanente. Do Claro, resto... sí, que o sentido da nosa moción é ese, alcalde, pero insistimos, non vai ser un problema para non sacar adiante esta moción, vamos, poñer a palabra permanente, sin problema ningún. Sí, bueno, eu organizaría o debate abrindo turno de intervención polo ponente da moción e despois, se se acepta a emenda, pois incluiríase no acordo do plenario. Perfecto, alcalde. Moi ben. Pois, grazas, nada. Esta moción, é unha moción que leva como título a baixada do IBE nos salóns de peiteado do 21% ao 10%. Nestes momentos, máis que nunca, temos que apoiar a moitos sectores, a moitas profesións, e entendemos que un deles é os salóns de peiteado. Os salóns de peiteado que representan, ademais, un importante sector económico do tecido empresarial do noso país, como non, tamén de pollo, onde dan traballo a decenas de familias e sufriron, sí que é certo, sufriron especialmente o impacto da pandemia da COVID, tanto por baixada de ingresos como por adaptación de negocios, medidas higiénicas e demais. O Goberno central do presidente Sánchez calificou esta actividade como un servicio esencial, é a primeira vez que se entende como un servicio esencial. Entón, tamén é certo que, entendendo que é un servicio esencial, négase a baixarlle o IBE a esta profesión, que, ademais do seu traballo na estética, fan unha labor importante tanto na higiene como no eido sanitario. Baixar o IBI destes servizos do 21% ao 10% ten que ser, entendemos, unha das medidas fundamentais para garantizar, xa non a supervivencia, senón para garantizar a viabilidade deste sector. Queremos que o Goberno do Estado faga esta reducción do IBE dos salóns de peiteado, pasando dun 21% a un 10%, para dar o apoio necesario a este sector. Trátase dunha reclamación do propio sector, isto non é nin dos partidos políticos nin de nada, simplemente isto sae do propio sector, estáse plantexando en moitos ámbitos territoriais, e nos entendemos que chegou o momento de tamén elevar a este pleno de apoio o seguinte acordo. Abro comillas, demandar ao Goberno do Estado a reducción do IBE dos salóns de peiteado, pasando do actual 21% a un 10%. Aquí engadimos o do BNG perfectamente, de xeito permanente, dando o apoio necesario para garantir a supervivencia deste sector e dos postos de traballo que manteñen. Entón, esta é a nosa proposta. Entendemos que esperamos recabar os apoios da toda a corporación, pero sobre todo porque esta non é unha proposta do Partido Popular, sino que é unha proposta do sector, é unha reclamación do sector, e aquí en Pollo, como ben sabemos, temos varios salóns de peiteado e decenas de traballadores que viven desta profesión, e tamén hai que arrimar, na medida do posible, instar, que temos a capacidade de poder instar o Goberno Central a que faga caso desta reclamación do sector das perruquerías. Grazas. Gracias. Abrimos o turno de intervención. Silvia. Sí, bueno, xa se dixo, é un sector que dá emprego a
a un alto número de mulleres, en moitos casos mulleres emprendedoras que sacan adiante e que manteñen os seus negocios e que, ademais, bueno, xa se comentou durante o estado de alarma, moitos dos seus servicios, ademais de estéticos, son considerados actividades esenciais en canto a que cumpren un papel importante no cuidado e na higiene, por exemplo, das persoas dependentes. No noso concello, pois non sei, haberá máis de 20 establecementos deste tipo, non quero decir unha cifra, pero bueno, é un número significativo de negocios que están a sufrir, igual que outros moitos negocios e moitos comercios, as consecuencias da crise sanitaria, pero a situación que viven os salóns de peiteado vense arrastrando este lastre dende o ano 2012, non? Cando precisamente con Rajoy e co goberno do PP no goberno do Estado, que é o goberno do Estado que ten as competencias para fixar un tipo ou outro do IBE, pois se subeu este imposto aos servicios de peluquería que pasaron de ter o IVA reducido ao 10% ao IVA do 21%. Resulta polo menos curioso, non? Ou cando menos danos que pensar como o Partido Popular pode ter máis ou menos empatía ou máis ou menos comprensión coa aplicación dos impostos en función de se está gobernando ou se está na oposición. Ven sendo esta postura normalmente pois subilos ali onde goberna e reclamar que se rebaixen cando está na oposición. Por eso pois votamos en falta un pouco de coherencia e de saber tamén se no ideario do Partido Popular a recadación de impostos é un piar fundamental para soster o estado do benestar, do que todos disfrutamos gracias ao cal temos educación pública, sanidade pública ou servicios sociais que dan protección aos sectores máis desfavorecidos da sociedade, ou se pola contra os impostos son un atraco a man armada e deberamos todas de deixar de pagar impostos e de deixar de ser cidadáns contribuintes e renunciar, polo tanto, pois a toda esta cobertura dos servicios públicos. En todo caso, dito isto, dende Avante Pollo apoiamos esta rectificación que agora ven a facer o Partido Popular, esta solicitude de volver a restablecer o IBE dos salóns de peiteado no 10%, no tipo reducido, sobre todo en canto esta medida pode contribuir a paliar ou a compensar a complicada situación pola que están a pasar neste momento os profesionais e as profesionais deste sector. Gracias, Silvia. Gregorio. Bueno, a ver, estas son destas mocións que lle mandan ao Partido Popular dende Madrid en base a unha estrategia a nivel do Estado que realmente sorprendente porque eles, bueno, pois se ve que cando os demais presentan mocións que salen do ámbito municipal lles parece mal, pero cando eles o poden facer. Este tipo de mocións que veñen centralizadas dende Madrid. E o que resulta tremendamente chamativo é a falta de coherencia e a falta de amor propio, é dicir, que agora se reclame exactamente un problema que crearon eles mesmos é tremendamente chamativo, é dicir, o IVA que pagaban os salóns de peiteado era do 10%, e no 2012 o Partido Popular de Mariano Rajoy subiu ao 21%. Isto é moi chamativo, é dicir, porque naquel momento o colectivo, os propios interesados, o propio sector das perruquerías se habían manifestado en contra desta subida e houbera incluso algún pronunciamento e movilizacións e o Partido Popular non fixo absolutamente nada para resolver esa situación, ademais nun contexto de crisis e ademais despois de haber estado dando a matraca durante anos dicindo que iban a baixar os impostos. Igual que fan no Concello de Pollo, é dicir, cando están na oposición pretenden que se baixen todos os impostos, instan a que se baixen todos os impostos e cando están no goberno os suben todos. No caso de Mariano Rajoy foi a subida de impostos máis relevante de toda a democracia, é dicir, os subeu todos. Este é un máis. Nós estamos a favor, precisamente, de que se baixe o IVA. Pero non só se subiu o IVA nas peruquerías, se subiu en outras
en outros sectores tamén que están pasando tamén por unha situación delicada, e nós estamos a favor. Vamos a votar a favor da moción, porque o Goberno do Estado ten este asunto en riba da mesa. E como saben que ten este asunto en riba da mesa, vostedes a presentan. Pero é completamente incoherente que vostedes veñan aquí a facer unha emenda á totalidade do señor Rajoy, intentando que os demais corrixan aquilo que vostedes mesmos fixeron mal. Non só se reclama, non só subeu o IVA das perruquerías, tamén dos servicios veterinarios, dos servicios funerarios, dos gimnasios, dos espectáculos en vivo, do cine, do mundo da cultura, subiron o IVA de todo isto, e non lles importou. Agora que están na oposición, fan isto. Pero non é novedoso, no último mes solicitan a devolución do IBE que creou o señor Montoro no 2017. Estuveron tamén dando bastante guerra con este tema. Tamén coa derogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria que aprobaron no 2012. E agora ven coa baixada do IVA aos salóns de peiteados. Isto é unha emenda a totalidade do goberno do Partido Popular do señor Rajoy. E que son completamente incoherentes. E que é verdadeiramente chamativo e sangrante. Se imagina que nós fixéramos, empezáramos a pedir mocións pedindo, non sei, que se baixe o tramo do céntimo sanitario, que non é un céntimo, é 4,8 céntimos. Lle parecería ben para baixar o prezo da gasolina? Ou que pedir, non sei, que baixemos o canon da agua, por exemplo, que ven a contribuir ao recibo da agua en bastante cuantía, máxime cando non hai retorno, porque o Concello de Pollo de Aguas de Galicia máis ben recibe pouco ou nada. Por tanto, é moi chamativo. Por tanto, lle pedimos que sean mínimamente coherentes, e que esta moción que lle envían de Madrid, que é dun partido desorientado, dun partido que non sabe o que se trae entre mans. Porque cando están gobernando suben todos os impostos, incluído este, e cando están na oposición pide que se baixe. Eso é dunha oposición pouco seria, pouco responsable. Pouco seria e pouco responsable. Gracias, Gregorio. Partido Popular. Perdón. O BNG. Perdón por los BNG, Marga. Vale, grazas, alcalde. A ver, varias cousas. A primeira, que, bueno, entendo que o Partido Popular vai a ter por aceptada a nosa emenda de adición. Vale, na nosa emenda de adición, efectivamente, se engade un punto, máis que engadir, se modifica, que en lugar de ser temporal, se entenda por permanente, pero, bueno, non solamente engadimos o punto a exposición de motivos, tamén engadimos os antecedentes de por que propoñemos ese punto. Entón, eu non sei, bueno, agardo que me contesten o concelleiro, o portavoz na seguinte intervención. Entendo que engloba toda a proposta da emenda, incluído tamén a exposición de motivos xunto a maiores coa engádega do punto, ou solamente o punto, nada, simplemente quería que me aclaren iso na próxima intervención. E dito isto, na exposición de motivos, precisamente, o que se explica é o antecedente de por que chegamos a esta situación. Eu creo que xa o explicou o compañero Gregorio na anterior intervención e tamén Silvia. Efectivamente, partimos de que no ano 2012 o goberno do Partido Popular de Mariano Rajoy de un IBI que naquel momento era do 8%, o subiu ao 21%. Pero cando se fixo esa subida, se dixo que esa subida ia ser temporal, pero non foi temporal, porque 8 anos máis tarde o IBE sigue estando no 21%. E logo, Sergio, cando eu digo que, cando o BNG di que pedimos que sexa permanente, é porque na proposición non de lei que se fixo no Parlamento e que fixo o Partido Popular, concretamente incidía no carácter temporal como unha medida temporal, precisamente entendendo que esta actividade das perruquerías era unha actividade esencial entendida na pandemia, que entonces que a medida debía de ser temporal. Dende o BNG entendemos que non debe de ser unha medida temporal, debe de ser unha medida permanente, posto que hai un incumprimento e agardamos que o Partido Socialista, pois, bueno, pois neste caso,
ou mude se así o ten sobre a mesa, pero no caso do Partido Popular é un cumprimento porque cando se fixo a subida do 21%, incluso moitos profesionales do sector non variaron os prezos a súa clientela á espera de que se producira esa rebaixa. A 8 anos máis tarde, evidentemente non estamos nun goberno do Partido Popular, pero esa rebaixa non se produciu. Entonces, agora alegamos tempos de pandemia, alegamos que temos que tomar unhas medidas puntuais e que temporalmente se rebaixe o IBI. Entón, dende o BNG, o que alegamos é que non sexa temporalmente, senón que sexa de maneira permanente, dado que estes profesionais xa tuveron que superar a crisis do 2012, aproximadamente en Poio hai 23 negocios, moitos deles xa non continúan coa súa actividade, entonces, bueno, pois é importante que se tome canto antes esta medida, porque isto vai a facilitar que, dado a todas as restriccións que estamos tendo agora pola pandemia, bueno, pois lle vai a permitir solventar a súa situación económica e poder seguir coa súa actividade, pero non pode ser unha medida puntual concretada nunha pandemia, senón que ten que ser unha medida permanente máis alá da pandemia, porque ademais ese era o compromiso que se adoptou con este sector. Entonces, entendo que o Partido Popular, como é un compromiso adquirido cando vostedes gobernaban o Estado, entendo que non terán ningún problema en que tamén se engada a exposición de motivos como antecedente ao punto primeiro que engadimos a súa moción. Agardo que me contesten na próxima intervención. Grazas. Gracias. Sí, o Partido Popular. Por unha cuestión de orden vou empezar a falar, pero isto non consume o meu tempo de intervención, senón que lle pido, neste caso, incluso, xa que está a secretaria, que lle explique ou lle explicamos á portavoz do BNG que cando hai unha emenda de adición, o que se votan son uns acordos. A exposición de motivos non é o que se vota. Entón, nós aceptamos a vosa emenda, o voso acordo, está aceptado. Entón, se lle suscita algunha dúbida esta aceptación da emenda, pode preguntar iso na secretaria, se está conforme ou se o que se está votando está correcto ou non. Nós o temos claro, aceptamos a vosa proposta. Non se vota a exposición de motivos, vótase o acordo. Non sei se a secretaria quere comentar algo ou... Sí, bueno, eu entendo que efectivamente hai que votar se o Partido Popular acepta esa inclusión, o ponente da moción é o Partido Popular. Se se vota a moción con esa engádega, con esa... Sí, con esa aclaración. O noso grupo está de acordo contigo, alcalde. Ou se votan as dúas por separado, que non... Non, nos aceptamos a adición, alcalde. Non sería necesario. Entendo que se un grupo político fai unha emenda para, neste caso, mellorar ou incidir máis no acordo... É distinto de adición que sustitutoria. Esta é de adición. E nós, como propoñentes, aceptamos a adición do BNG. Entón, debátese a moción e vótase o acordo, o noso acordo coa adición do BNG. Non creo que sexa, non? Non é sustitutiva, non é unha por outra. É complementaria. Sí. Non hai ningún problema, non temos ningún problema. Non vai ser un problema ese para non estar de acordo, desde logo. Bueno, eu entendo que efectivamente o punto de orden do día é a moción do Partido Popular sobre este tema e con unha emenda que o Partido Popular acepta a emenda, co cual o que se debe de votar é o punto de orden do día con esa emenda, con esa ampliación ou adición a ese texto. Estamos de acordo. Estamos de acordo os portavoces? Empezo a réplica. Sí, alcalde. Podemos contestar se estamos de acordo ou non? Sí. Ben, vale, con respecto, efectivamente, decirle a Sergio que entendo como se votan as enmendas, entendo que, bueno, igual que vostede. Pero para min é moi importante, por iso replantexaba, porque a nosa exposición do punto ven vinculada a uns antecedentes que explicamos. Evidentemente, a exposición de motivos non se vota, pero explica o por que chegamos a proposta do punto. De acordo, entonces. Isto non é un turno de intervención seu, xa estamos de acordo, non hai ningún problema, vale?
Non tes que... Xa entendimos a súa exposición de motivos, non fai falta repetila, nin ir antecedentes. Entendemos, vaise votar os acordos, tanto os do PP como os do BNG, estamos de acordo, non creo que haxan máis... non sei. Bueno, entendo que xa me dá vostede toda a información en nome da corporación. Bueno, pois usarei na miña seguinte intervención a miña quenda de palabra, pois bueno, para manifestar o que considere pertinente. Pero que a quenda de palabras xa lle rematou, señora Caldas. Por segunda intervención, non sei. Bueno, alcalde, comezo a réplica, xa que quedou un pouco, creo que claro, non? Estás no teu turno de palabra, Sergio. Sí, a consultora da crise económica e social do ano 2008 e agravada ata o ano 2011 polo señor presidente Zapatero, fixo ter que recalcular e reorientar moitos dos nosos impostos, seguindo, sobre todo, as propias recomendacións da Unión Europea. E sí que é certo que foi o propio goberno de Rajoy quen ademais, en este caso de subir este IBE, como tamén tivo que subir outros tipos de impostos, tamén foi quen de sacarnos desa crise económica que sufriu o noso país. Pero o que non decides é que no ano 2018 o Partido Socialista, en maio, o 21 de maio, para ser máis exactos, presentou unha proposición non de lei ante o Congreso dos Deputados para rebaixar o IBE no sector dos salóns de peiteado. Como ben saberán, foi aceptada polo goberno que presidía o señor Rajoy, do que tanto falades. Foi aceptada polo goberno do señor Rajoy. E, como todos sabedes, un mes despois, houve unha moción de censura na que saliu un goberno super mega progresista que iba a arranxar todos os problemas que tiña o noso país. Tamén este, aínda que xa fora aceptado polo Partido Popular, a propia proposición non de lei do Partido Socialista. Un goberno super mega progresista presidido polo señor Sánchez chegaba a Moncloa para cambiarlo todo. Non cambiou nada. Estamos a 23 de febreiro de 2021 e non cambiou nada. Entón, para facer unha recopilación de datas, o pasado 21 de xaneiro, o Grupo Popular no Congreso dos Deputados rexistrou unha iniciativa no mesmo sentido. Ademais, informamos tamén a señora Caldas que é de forma permanente. Esta proposta en concreto é de forma permanente. Unha emenda neste caso, os orzamentos do Estado. E curiosamente foi rexeitada polo PSOE, do señor Agís, e por Podemos, da señora Díaz. Bueno, asimilada a señora Díaz. Avante, Mareas, Podemos, asimilada. E foi rexeitada por estes dous partidos. Os dos círculos, vamos. Despois, o pasado 17 de febreiro, saiu adiante unha iniciativa do Grupo Popular no Parlamento de Galicia. Por certo, co apoio do BNG, do Bloque Nacionalista Galego, cos seus votos a favor. Pero coa abstención do xefe de filas en Galicia, do señor Agís, do señor Gonzalo Caballero, aínda que non se sepa moi ben se o jefe de filas el ou o tío, pero el abstívose. Por lo tanto, xa agradecemos, neste caso, que hoxe o Partido Socialista vote a favor desta proposta do PP de Pollo. Pero a nosa proposta é clara no Congreso dos Deputados, no Senado, no Parlamento de Galicia e nas entidades locais. Incluso cando estábamos gobernando, aceptamos a proposta do Partido Socialista para baixar o IVA. E foi o mes despois da moción de censura cando chegou o goberno ao señor Sánchez. É dicir, por eso non hai ningún problema. A coyuntura económica do ano 2008 e do ano 2011 non ten nada que ver co actual. É perfectamente coñecido por todo o mundo. É perfectamente coñecido que podese baixar este imposto. Entón, nós reclamamos ese imposto. Pero mire, isto non vai ni de Partido Popular, nin de PSOE, nin de BNG, nin de Podemos. Isto vai de que son os profesionais, agora máis que nunca, os que están na rúa, os que están nas institucións, os que están mandando correos electrónicos aos partidos políticos para que, por favor, baixen este IBE. E nós, desde aquí, temos a capacidade perfectamente de poder demandar ao goberno do Estado que baixe este imposto de 21 ao 10%. Entón, coherencia toda do mundo. E creo que con este resumo de datas, creo que perfectamente coherencia toda do mundo. Coherencia tamén lle pedimos ao Partido Socialista, que faga en Madrid o que pide en Pollo. Porque en Pollo vai votar a favor, en Galicia se abstén e en Madrid vota en contra. Entón, incluso a coherencia neste caso
ten que ter a Partido Socialista. O BNG votou a favor no Parlamento de Galicia, vai votar a favor hoxe, aceptamos a adición que presentaron eles, perfecto. O que está empezando a ter un problema é o PSOE e Podemos, neste tema en concreto. E xa para concluir, por alusións, o señor Gregorio decir que cando estamos falando dun IBE para as perruquerías que este falando de agua e saneamento é unha falta de respeto do canon de agua e saneamento, precisamente porque agua e saneamento, señora Gis, para todos os veciños de Pollo, que hai moitos deles que non teñen ni agua nen saneamento. Entón, é un poquinho de falta de respeto. E logo nada, creo que a moción é moi clara, solicitamos a baixada do IBE do 21% ou 10% para as perruquerías e esperamos ter o apoio total da corporación. Gracias. Gracias. Bueno, a verdade que teño que decir que neste momento que hubo certa confusión das intervencións, eu entendía que estábamos, espero que o entendéramos todo, que estábamos no segundo turno e que eran 3 minutos, pero aquí me está a secretaria apuntando que estamos no primeiro. Como hubo esas explicacións, estábamos no primeiro turno. Entón, abrimos o turno de intervencións de novo. E empezamos por neste caso estaríamos no segundo a partir de agora. Entón, abrimos turno de intervencións de novo. Sí, eu non sei se a persoa do Partido Popular que defendía a moción tivo xa 2 turnos. A ver, o que defendeu, eu tamén entendín así, porque no momento dado, vamos a ver, vamos a aclarar un lapsus pequeno que hai aquí que non ten tamén maior importancia. Estamos a tempo e resolvemos as cousas e punto. Eu entendía que o Partido Popular expuxe a moción no seu momento, co cual era o primeiro turno. E agora houve unhas intervencións dos grupos e Sergio agotou o que eu entendo que é o segundo turno neste momento. Evidentemente. Claro. Sí, sí. Entón, o que quedaría agora é que o resto dos portavoces agoten o segundo turno. Claro. Que serían eses 3 minutos. E despois o ponente da moción... Os 2 últimos minutos do ponente, correcto, sí. Sí, perfecto. Evidentemente. E o ponente da moción pecharía eses 2 minutos finales. Non obstante, aquí dase esa circunstancia que hai unha enmenda a esa moción. Así que vamos a levar o orden, vamos a facer un segundo turno de intervencións, empezando polo grupo máis pequeno, e depois pecharía o ponente da moción. Vos parece? Perfecto. Moi ben. Pois abrimos turno, Silvia. Sí, imos ver... Esta é por volver centrar o debate. É unha reivindicación que fai o propio sector, que o Partido Popular colle ese cabalo de batalla, pero vamos, en todo caso, sí que é necesaria unha revisión dos tipos de IBE que se aplican a diferentes produtos e a diferentes servizos. Por exemplo, o IBE que se aplica aos produtos de higiene femenina, que tamén é necesario baixalos o 4%, que siguen pagando o 21%, polo tanto non son inamovibles e sí que se fai necesario periódicamente revisar eses tipos de IBE que se aplican sobre todo aos produtos e os servicios esenciais, como é o caso, e xa o dixemos todos os grupos, estamos todos de acordo, como é o caso dos servicios de peluquería, e non queríamos enturbiar o debate xa que estamos todos de acordo e a moción se vai a aprobar cos votos a favor de todos os grupos, pero, en fin, non sei quen comentaba antes que o Partido Popular estaba un pouquiño desorientado. Home, eu, Sergio, desorientado non te vexo, neste caso te vin xa prácticamente perdido. Vouche recordar, por si acaso, non sei, tes problemas de memoria,
que o grupo o que represento chamase Avante Pollo e ese é o grupo político que represento. Se a ti tes algún tipo de interese en facer algún tipo de alusión ou non sei que pretensión podes ter, pois podes facer referencia ao que queiras, pero bueno, por recordarche que eu son a portavoz de Avante Pollo e que está constituído como un partido político para a próxima. Pero vamos, como decía, por volver a centrar e por volver a deixar claro pues, ese apoio a esa reivindicación do propio sector de baixar o IBE dos servizos de peluquería ao 10%. E nada máis. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, bueno, se argumenta que naquel momento se subiu porque habría crisis económica. Agora non hai crisis económica. Agora non hai ningún problema. Efectivamente, se presentou unha proposición de lei que se aprobou, efectivamente, e agora este goberno, pero hai outras prioridades, está cambiando isto. Está resolvendo os problemas que creou o señor Rajoy, que creaxedes vos. É dicir, o gran problema que temos aquí é que vostedes subiron todos os impostos, todos, e non só a que revisar estos. Antes anunciaba moitos que subiron de maneira injusta. E tamén, como decía Silvia, tamén eso o de higiene íntima é necesario revisalo, e tamén é necesario. Pero antes mencionaba moitos IVAs, moitos que están pagando 21% como se foran artículos de luxo que alteraron vostedes. Por lo tanto, se está pedindo que se resolva un problema que crearon vostedes. E cando se fai este debate temporal ou permanente, non sei se parece un xesto ao propio sector, o de permanente, e que non se entende. É dicir, é temporal ou permanente en función de se o cambian ou non o cambian. É dicir, aquí cando se anunciou o señor Rajoy que iba a subir o IVA, dixo que era temporal, pero era temporal porque tiña que disfrazalo, pero tan temporal foi como mantuvo hasta que se foi. E agora se fala de que sea permanente. Bueno, será permanente hasta que veña o Partido Popular e o volva a subir. Por lo tanto, ese debate de permanente ou temporal é un pouco absurdo, porque no momento que veña alguén e o queira cambiar, o vai a cambiar. O que hai que revisar, efectivamente, todos os IVAs, todos os produtos, porque o Partido Popular fixo unha absoluta desfeita con o tema do IVE, subindo masivamente o IVA a produtos que se consideraban básicos, como a cultura, que paga un 21%, os teatros, bueno, todo eso que temos falado. Logo, se fala de hipocresía, falar de falta de respeto, falar de outras cuestións. Falta de respeto é defender unha cousa cando se está na oposición e outra cando se está no goberno. Eso que é unha falta de respeto. E tomar os veciños por tontos. Eso é que é unha falta de respeto. E se pode falar de outras cousas, efectivamente. Non seríamos uns hipócritas se fixeran o mismo que fan vostedes e lle pedíramos a Xunta que baixe impostos en aqueles impostos que eles recaudan. Seríamos uns hipócritas, efectivamente. E o goberno de España ten que resolver os problemas que vostedes crearon, como da depuradora, por exemplo, que o goberno de España o resolve para apoio, que vostedes foron incapaces de resolvelo. Incapaces. E está ben falar de todo, non só do que lle interesa a vos. O que é unha falta de respeto tomar os ciudadanos por imbéciles. É decir unha cousa de un lado e a contraria do outro. Porque a xente ten memoria. A xente ten memoria. E o IVA o subiron vostedes. Agora piden que se baixe. Nós estamos a favor que se faga unha revisión dos IVAs que subeu o señor M. Rajoy. Estamos a favor de que se faga. Pero, home, un pouquiño de pudor, un pouquiño de respeto aos veciños. Rematamos, por favor. Son 30 segundos de diferencia. Pasamos ao seguinte grupo. Polo BNG, Marga. Grazas, alcalde. Nada, para concretar un pouco, bueno, pois o que decía o Partido Popular, ¿no? Que decía que isto non é cuestión nin de Partido Popular, nin de Partido Socialista, nin de BNG, ¿no? Que non é unha cuestión política. Bueno, pois para non ser unha cuestión política, aquí a estamos debatindo e ademais parte de decisións políticas. O que non se pode estar en mise repicando un pouco que fai o Partido Popular. E mire, con respecto, efectivamente,
no Parlamento o BNG votou a favor, pero o BNG no propio Parlamento presentou unha emenda precisamente polo mesmo, presentou unha emenda solicitando que a medida fose permanente e non temporal, porque precisamente se incide no tema de que se tome esa medida durante o tema da pandemia. Evidentemente, ao final vai a depender da decisión política e da vontade. Igual que se están baixando outros IBES que se subiron por parte do Partido Popular, pois tamén sería moi interesante e moi necesario para este sector que se baixe, pero que non se baixe na mentres dura a pandemia, senón que se deixe de maneira permanente. Entón, dito que o que decía o Partido Popular, que efectivamente que iba a aceptar a adición do BNG, a vamos a dar por boa. Sigo incidindo que é moi importante o antecedente para chegar ao punto, pero, bueno, se dá por explicado neste pleno e, sobre todo, bueno, que incidir no mesmo. Entender en donde estamos, hai que entender de onde vimos para saber onde estamos, e iso é un pouco era a intención. Despois, con respecto ao Bloque Nacionalista Galego, mire, vou dicir unha cousa, vostedes presentaron a proposición no Parlamento Galego, certo? Pero, mire, o Bloque Nacionalista Galego leva presentando iniciativas, proposicións e emendando orzamentos estatais, pois tanto cando gobernaban vostedes como cando gobernaba o Partido Socialista. E mire outra cousa, o Bloque Nacionalista Galego xa presentou unha emenda aos orzamentos do Estado. Unha emenda que efectivamente foi denegada, pero, bueno, agardamos que, igual que se veñen baixando outros IVAs e que os están revisando, pois que tamén se teña en conta este, que tamén é moi importante. Polo cal, o BNG os deberes os teñen feitos, se presentaron as emendas no momento que hai que presentalas, que antes de aprobar os orzamentos, e, bueno, e que non esqueza o PP de por que chegamos á situación que estamos, non? Que iso é moi importante. Coñecer o pasado para entender o presente e para poder cambiar o futuro. Nada máis, grazas. Gracias. Bueno, rematado o turno, o ponente da moción. Para rematar, mira, se algo estamos tranquilos desde o PP de Pollo é que a primeira intervención, a da explicación da moción, non se fixo referencia nin ao Partido Popular, nin ao PSOE, nin a BNG, nin ás Mareas. Foron vostedes, no primeiro turno de intervención, os que primeiro empezaron a atacar o señor Rajoy, pero, bueno, ese é o eslogan de sempre, non? Faltou Feijóo hoxe, pero do resto é o de sempre. Entón, non nos digades agora que nos metemos política. A exposición foi sucinta, técnica e precisa. Eso é o máis importante. O acordo estuvo leído. Agora, queredes facer alusións políticas. Mira, empezando polo final, a señora Caldas, bueno, que fale o BNG de que fai enmendas ao goberno de Sánchez e de Rajoy cando foi a muleta de Sánchez para chegar a gobernar a Moncloa, cando firmou a señora Pontón coa Diana Lastra o pacto de goberno no que figuraba a baixada da P9 e logo temos que veros outro día ali pedindo a baixada da P9 porque non os fai nin caso. Mira, por favor, que o señor Sánchez os ninguneou da cabeza aos pés. E vos o sabedes. Entonces, non veñades con coherencia, non veñades porque vos co voso voto foi decisivo para que o señor Sánchez este na Moncloa. E agora o señor Sánchez desde a Moncloa, todas as reivindicacións de Galicia, caso omiso. Entón, un poquinho máis de seriedade e de, como ben acabas de decir, para entender o presente fai falta entender o pasado, verdade? Pois aplícase un poquinho o conto, señora Caldas. En canto á alusión, se tanto lle molestou a señora Díaz de asimilar a unha forza nacional o seu partido político, que foi presentado, por certo, con En Marea, co señor daquela portavoz no propio Parlamento de Galicia, Marea, que tiña círculos con Podemos e demais, se tanto lle molestou, lle pedimos disculpas, pero, hombre, se a unha forza podemos asimilar a súa forza no Estado, hombre, eu creo que decir que a Podemos, Mareas, bueno, creo que é perfectamente asimilable, non? Se lle molestou, lle pedimos disculpas, que non temos ningún problema. Pero, bueno, as políticas que defendedes e demais son moi asimilables, verdade? Pois non creo que sexa tampouco o problema. Bueno, rematado o tempo. Rematado o tempo, xa, alcalde?
Sí, 2 minutos 30 segundos. Bueno, pois nada, se rematou o tempo. Mira, eu xa te dixen a última vez no pleno, alcalde, eu non sei por que cando fala o Partido Popular cortas o tempo antes incluso de que acabe o tempo. Antes a señora Caldas consumiu 7 minutos que tiñas que haberlle quitado o segundo turno. E non, o que faz é darlle máis os demais. Pero cando o PP se pasa, o cortas. Esa é mentira. Esa é mentira. Esa é mentira e os que teñan reloj saben que esa é mentira. Eso non podes decir porque esa é mentira. É dicir, cando unha persona, neste caso un concelleiro, se pasou, eu dixen claramente que tiñan uns minutos a maiores, os que quixeran que iban a respetarlle ese tempo a maiores. E así se está facendo. E así está facendo. A señora Caldas, na outra intervención, tamén cortala e non deixala 7 minutos. Pero bueno, non pasa nada. Pero aclarouse de que eses minutos que foron a máis, que efectivamente que aqueles portavoces que quixeran agotar ese tempo, dado que pasou, creo que o expliquei, era un tema que necesitaba unha certa explicación, pero ninguén... Sí, posiblemente haixa que cortar entonces os 5 minutos. Temos xa un aparato posto que o poñeremos aquí de frente a pantalla para o próximo pleno para que vayades vendo que o tempo que vos pasades cada un. Xa o temos montado. O sea, a partir do próximo pleno teredes na vosa pantalla. Pero trato de ser equitativo con todo o tempo. Hubo unha persona que se pasou os 6 minutos e eu creo que o dixen claramente. Se os portavoces seguintes queren agotar ese tempo, pois que o agotaran. Vale. Bueno, moitas gracias. Eu entendo que o debate está pechado. Entendo tamén de que o que se acepta é a inclusión da moción presentada, neste caso polo Partido Popular, que se acepta esa emenda, e entonces se vota a moción que está no orden do día coa emenda de engade que engade ese texto ou esa referencia, esa permanencia do BNG. Estamos de acordo, os portavoces, estamos de acordo? Bueno, entonces podemos votar nominalmente, se queredes, ou aceptamos a moción do Partido Popular con emenda e dámosla por aprobada. Con emenda... Bueno, vamos a votar. Paula. Si estamos todos de acuerdo, queda aprobada. Sí, pero me gustaría que os portavoces dos grupos, por lo menos, alcalde, estamos de acuerdo, que se manifesten ao respecto. Estamos de acordo. Sí, de acordo, alcalde. De acordo, sí. Bien, entón recóllese por unanimidade a moción do Partido Popular coa inclusión da emenda que fai o BNG. Grazas, alcalde. Punto número 9 da orde do día, asunto 4854, expediente 325-2021, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para garantir o uso da Casa Escola do Ateneo polo pobo de Combarro. Ben. Moción sometida a consideración da Comisión Informativa de Seguimento do Plan Especial do Conxunto Histórico Artístico de Combarro en sesión ordinaria realizada con data 23 de febreiro de 2021. Alcalde, neste caso, na Comisión Informativa presentouse igualmente antes do inicio do exame dese punto da orde do día unha emenda por parte dos grupos municipais do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e de Avante Pollo. Salvo que indiquedes o contrario e salvo que... A emenda... Dou lectura al dictamen extractado. E a emenda se vos enviou a todos os grupos, o texto da emenda. Todos os grupos tendes o texto, por suposto os ponentes, pero o Partido Popular... Dictaminamos xa coa emenda xa, es decir, deuse o visto bo, o visto prace, coa emenda. Coa aprobo, efectivamente. Damos lectura ao texto, entón. Moi ben. Ben. Pois, a Comisión Informativa de...
a Comisión Informativa de Seguimento do Plan Especial en votación ordinaria e polo voto favorable da totalidade dos seus membros presentes de xeito telemático adoptou o seguinte ditame. Primeiro, garantir unha adecuada participación dos colectivos sociais, veciñais, culturais de Combarro e dos grupos políticos da Corporación nas reunións informativas e as consultas convocadas polo Concello para traballar pola continuidade do uso social, veciñal ou cultural da Casa do Ateneo. Segundo, instar ao Goberno local a estudar as vías legais dispoñibles para que continúe o uso con fins sociais, culturais e veciñais da Casa do Ateneo os posibles dereitos a reivindicar por parte do Concello ou de outras entidades en relación á propiedade ou outro título sobre o inmoble en cuestión a determinación e salvagarda dos dereitos adquiridos do Concello dos colectivos que veñen usando o inmoble e calquera acción a exercer para garantir a continuidade da utilización deste local para o seu uso por colectivos de Combarro. Terceiro, en caso de non dar froito recollido no acordo segundo, instar ao Goberno local en colaboración con outras administracións, Deputación de Pontevedra, Xunta de Galicia e o Goberno de España, negociar coa propiedade para garantir a continuidade da utilización do inmoble para o seu uso social, veciñal ou cultural a beneficio da veciñanza de Combarro. Cuarto, dirixirse á subdelegación do Goberno en Pontevedra, ao Ministerio de Cultura e á Dirección Xeral de Patrimonio do Estado dependente do Ministerio de Economía e Facenda, solicitándolle a documentación correspondente ao expediente de expropiación deste inmoble. E quinto, dirixirse á Dirección Xeral do Catastro dependente do Ministerio de Facenda, solicitando a copia do expediente de cambio de titular deste inmoble realizado o 4 de xaneiro de 2021. Solicitarlle, a SEMADE, que se modifique o uso que figura na ficha catastral como vivenda e almacén polo uso que figura na ficha deste inmoble no Plan Especial de Combarro, que é sociocultural. Grazas, alcalde. Bueno, moitas gracias, Paula. Bueno, interpreto que ese é o acordo da Comisión e o acordo que a Corporación vai a tomar no día de hoxe, porque así o entendo, non? Os grupos todos van a estar de acordo con ese texto. No obstante, abrimos un turno de intervencións. Sí, boas noites de novo. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular presentamos esta moción unha vez que se fixo público a problemática que existía de que un propietario reclamara o que era a propiedade da antiga casa do Ateneo. E nos era un tema que nunca antes se había pasado nin por comisión, nin por pleno. Foi cando decidimos presentar esta moción un pouco para ter un acordo plenario donde marque as liñas, en este caso, polo que parece que están de acordo toda a corporación. Nos, o primeiro que entendemos é que aparecía na prensa e aparece na exposición de motivos que era un tema que xa fai un ano que houbera o primer contacto con este propietario con unha reunión co propio alcalde e agora, nos encontramos neste momento que se fai público, sobre todo cando este propietario nunha esencia pon a venta públicamente o que é esta propiedade. Dos do Partido Popular, o primeiro que pedimos nesta moción, o primeiro punto é a participación, en este caso, que se reúna con todos os colectivos, que se lle dé voz a todos os colectivos e a todos os grupos da corporación para explicar un pouco que é o que sucedeu con isto, en que punto está, cando se fixo o primeiro contacto por parte deste particular e todo un pouco o que veu sucedendo a todo agora. Logo, un pouco o que falamos nese primeiro punto é da participación tanto de colectivos como de todos os partidos que formamos a corporación. O segundo punto é, o que nos entendemos é que se existe algunha mínima posibilidade de poder defender tanto legalmente, judicialmente ou utilizando todo o que se poida podemos demostrar que esa propiedade en este caso pertence aos veciños de Poio, en particular os veciños de Combarro, entendemos que se deben de agotar todas esas vías e que se logramos defender esa propiedade e logramos que en este caso demostrar que esa propiedade pertence, en este caso, ao Concello ou ao colectivo propio do Ateneo, sería para nós fabuloso.
Nos neste punto, pois, entendemos que se debe botar man de toda a documentación posible e agotar todas as vías que poidamos. Levamos un terceiro punto donde o que decimos é que se non tuéramos a posibilidade de chegar a lograr, a defender isto, pois, legalmente e judicialmente, pois que entremos nunha terceira parte que sería a negociación. Para nós realmente o que sería un fracaso sería pois perder esa propiedade para o que é os veciños de Combarro e para os colectivos e demais. Logo, nesa terceira parte, nós o que decimos é que se legalmente non somos capaces de demostrar que esa propiedade pertence aos veciños de Combarro neste caso, pois entrar nun proceso de negociación donde entendemos que, ademais do Concello, deben de entrar todas as administracións, como pode ser o caso da Diputación, que se ten unha propiedade preto desta mesma, como pode ser o caso da Xunta ou incluso como pode ser o caso do Goberno do Estado. Realmente, para nós, o que entendemos que é importante é que esta propiedade siga sendo patrimonio de todos os veciños, en particular dos veciños de Combarro, porque creemos que forma parte da historia tanto dos colectivos e como do propio pobo e dos propios veciños. Logo, nós desde aquí, o motivo foi de presentar esta moción, sobre todo, porque entendemos que o Pleno é o órgano que, de alguna maneira, que máis representa a todos os veciños e, sobre todo, entendemos pois que este acordo, pois, unha vez aprobado, e se finalmente aprobado de forma unánime, vai a marcar un pouco as liñas de toda a corporación a expensas do que realmente pretendemos con esta propiedade. Logo, desde aquí, pois, nos mostrar o apoio a todas as medidas que se adopten para poder seguir disfrutando os veciños de Combarro desta propiedade e esperemos que logremos que, en este caso, pois siga formando esta vivenda parte, como ata agora, da historia e do patrimonio de todos os veciños, en este caso, de Combarro en sí. Gracias. Abrimos ese turno de intervencións. Silvia. Sí, eu, non sei se é necesario contextualizar un pouco a que se refire tanto a moción como a emenda. Trátase desas dúas casas moi próximas que hai no casco histórico de Combarro, unha que está en San Roque, que é titularidade da Diputación, e a outra delas moi próxima, que sempre estivo a súa titularidade nun limbo un pouco... entendíase que tiña ese uso público ou tivo efectivamente ese uso público e sociocultural grazas á actividade que o Ateneo Corredoira veu desenvolvendo tanto na Casa de San Roque como nesta outra. Isto foi así, durante décadas, por, non sei, 40 anos. Resulta que na situación na que nos atopamos agora é que parece ser que hai unha persoa que entende que ten dereitos lexítimos para reclamar esa herdanza e a titularidade desa casa. Foi o que temos falado, o que corresponde agora é aclarar e dirimir cal é a situación xurídica da titularidade dese inmoble. En todo caso, agradecese este acordo unánime da corporación en seguir reclamando e en facer todo o que este nas mans do Concello de Poio para que ese inmoble siga tendo ese carácter sociocultural e que poida ser disfrutado, poida seguir sendo disfrutado por todo o pobo de Combarro e tamén de todo o Poio, porque é unha parte importante do noso patrimonio e consideramos que debemos facer todo o que estea nas nosas mans para non renunciar a ese inmoble. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, en primeiro lugar, desde o Partido Socialista, para nós é fundamental manter o uso social, o uso público dese inmoble, non? Eso é a parte fundamental. Hai varias cuestións que hai que ter en conta, non? Para nós, hai un expediente, hai moita documentación, hai un expediente que se iniciou alá polo 73, donde se chegou incluso a publicar un trámite de expropiación,
é fundamental, primeiro, clarificar eso, non? Si ese trámite de expropiación se consumou ou non se consumou, hasta que fase, efectivamente, chegou ese expediente, non? Si se consumou, polo tanto, eso pertencía a patrimonio do Estado, e se non se consumou, pois, hai que analizar tamén estos titulares ou estas persoas que dicen que son, ou esta persoa que di que o inmueble lle pertence, pois validar e ver exactamente que validez teñen esos documentos e se realmente eso é así. Por tanto, primeiro hai que clarificar estas dúas cuestións, se se conseguiu todo o proceso de expropiación ou non se culminou, e logo se estas persoas que dicen ser titulares por herencia deste inmoble, se realmente teñen dereitos sobre esta propiedade. E unha vez que eso se clarifique e que eso este claro, iniciar as conversas e iniciar para garantizar que ese inmoble teña un uso público. Falabades tamén dos dereitos adquiridos por parte do Concello. Bueno, o uso desa edificación desde que se iniciou, que se rehabilitou, ven pertencendo ao colectivo do Ateneo. Por lo tanto, o xustificar ese dereito adquirido por parte do Concello realmente complexo na medida que non foi nin usuario, nin tiña esa vinculación en canto ao dereito de uso, nin a ese expediente de expropiación non lle exercía, non era para poñerlo a disposición do Concello, senón que formaba parte do patrimonio nacional en todo caso. Por lo tanto, acreditar esos dereitos adquiridos polo Concello é complicado. Tamén se falaba de o uso. O uso está claro, ben definido na ficha, un uso sociocultural. A planta baixa, ademais de sociocultural, pode ter uso vinculado a ese uso principal de sociocultural de almacén, pero neso non hai ninguna dúbida, a ficha o recolle, e calquera actuación ou calquera intervención que pase por ese inmoble ten que ser, sen dúbida, un uso sociocultural. Por tanto, aí non hai debate. Logo, pois, eso, é unha cuestión que ten bastante complexa, que require tamén conseguir información e documentación de varias institucións, e documentación tamén moi antiga, onde os archivos non é fácil escarbar para conseguir documentación, pero, dentro do Concello se está traballando para intentar desbrozar un pouco cal é a documentación definitiva que, de feito, comprometa se efectivamente ese proceso se culminou ou non, e logo intentar desde o Concello garantir o uso público dese inmoble que para nós é fundamental. Gracias, Gregorio. Polo BNG. Xulio. Sí, moi ben. Vamos a ver, eu vou a dar primeiro contestación a unha serie de preguntas que se formularon na exposición de motivos da moción. Preguntan, en primeiro lugar, cando tivemos coñecemento do cambio aparente de titularidade no catastro. Ese cambio consta con fecha 4 de xaneiro. Nos percatamos o 11 de xaneiro e ese mismo día solicitamos a catastro a documentación dese cambio de titular. Por parte de Catastro xa nos contestaron, pois, creo que a semana pasada, dicindo que por unha cuestión de protección de datos non nos poden facilitar esa documentación. En calquera caso, vamos a ter esa documentación, porque se non é por unha vía, ou teremos por outra. Nos entendemos que o Concello non é parte interesada en este expediente, pero entonces o solicitaremos en vía parlamentaria en Madrid, e se terá dunha maneira ou de outra, respetando, evidentemente, e dando todas as garantías da protección de datos. Das xestións que se fixeron nos últimos anos, nos últimos 2 anos, hai que ir un pouco máis atrás, levamos facendo xestións desde o ano 2017, pode dicir que na Xunta de Goberno do 2 de febreiro do 2017 se solicitou á Xunta e á Diputación información sobre este inmueble, sobre a titularidade deste inmueble. Por parte da Xunta se nos contestou, se dou conta na Xunta de Goberno do 20 de marzo do 2017, e por parte da Diputación o que se fixo foi dirixirse ao Ministerio de Cultura, que
sabemos tamén que a día de hoxe ainda non lle contestaron. Con fecha na Xunta de Goberno 12 de xuño do 2017 tomouse conta do acordo da comunicación que fixera a Xunta de Galicia e se acordou dirixirse á Dirección Xeral de Belas Artes do Ministerio de Educación e Cultura, interesándonos pola titularidade deste mueble, e a día de hoxe ainda non nos deron contestación. Despois, se hubo reunións co que se dice ahora titular do inmoble, eu podo dicir que hai 2 semanas a modo en conversación telefónica e un pouco por sacar aspereza a esta cuestión. Nós non temos nada en contra deste señor. Eu falei con el vía telefónica plantexándolle que el ao mellor legitimamente está facendo unha reclamación, pero que a nos consta de que hai temos outras documentacións que dicen o contrario, e hai ademais un uso dese inmueble durante 40 anos que dice o contrario sin que nadie hasta este momento o puxera en dúbida. E como se me agota o tempo, pois deixarei prácticamente para a segunda turno digamos que a información. Eu quería dicir antes de rematar que o uso, e é polo que se trataba de buscar, digamos que a titularidade deste inmueble era para revertir no Concello a titularidade deste inmuebles, tanto de Diputación como do Ministerio ou da Xunta, de quen fora, para destinalo a museo que fora inicialmente cando se expropiara o destino que tiña que ter. Alcalde, eu é que non podo falar máis rápido. Isto ten máis temas, pero deixo para o segundo turno. No, tes 2 minutos, ainda é algo, Son 5 minutos neste primeiro turno, Xulio. Son 5 minutos, vale, perdón. Entonces continúo. Nos datos nos que nos basamos nós para pensar que eso que é titular, aparte do que dixen eu dese uso continuado durante 40 anos, sin que nadie da familia hasta este momento dixera este meu, pois están no ano 69, hai un decreto de constitución do Museo de Artes e Costumes Populares en Combarro. No ano 72 hai un decreto de expropiación o 22 de diciembre do 72, en donde se expropia a Casa Barroca a unha señora que se chama Florinda Salgueiro Romero, e posteriormente no ano 81 hai por parte do director xeral de Cultura, do Ministerio de Cultura, dirixíndose ao delegado de Cultura en Pontevedra, pois un oficio dirixíndose a eles para que lle remita as actas de ocupación e leo textualmente, para coñecemento desa delegación e obre como antecedente da misma, de manifiesto que la casa aneja a la del siglo XVIII, propiedad de la Diputación Provincial en la Plaza de Crucero de Combarro, de la que fue propietaria Florinda Salgueiro Romero, fue adquirida en 150.000 pesetas en 1973 y abonada en su momento, sí que conste la acta de ocupación. Bien, basándonos en eso, tamén temos coñecemento de que hai cartas entre coa propietaria e o Ministerio, e de que hai unha valoración feita por un perito en 150.000 pesetas e de que hai un informe de intervención do Estado dicindo que se pague esa documentación. Por eso pedimos ese expediente para que con toda esta información poidamos valorar en que medida eso é do Concello ou non, do Concello, do Ministerio ou non. De momento temos 6 minutos. Sí, rematei. Foi un minuto máis, non pasa nada. Calquera outro grupo pode intervenir e comer ese minuto. Eu creo que é un tema bastante importante para que lle poidamos dar claridade e toda a transparencia posible a este tema. Bueno, seguinte turno de intervención sería o Partido Popular. Sí, nada, nos mantemos un pouco o que expuxemos na primeira parte. Nos o que entendemos é un pouco onde basamos os puntos da moción,
creemos que é bo que se teña o que a información periódica sobre este tema. Entendemos que é un tema complexo, entendemos que pois é unha información, a recopilación de documentación pois é bastante, eso, ten o seu traballo e moitas veces pois bastante a súa dificultade. Nos o que pedimos é que se manteña pois periódicamente o que é a información de como está este tema. Pois un pouco na exposición Xulio pois nos falaba un pouco das fechas de cando se tuvo un pouco constancia desto. Nos medios de comunicación o propietario falaba que el se puxera en contacto pois no Concello xa fai un ano con este tema. Nos o que entendemos é que todo o que se poida pelexar xurídicamente, legalmente, pois que se faga. Nos creemos que o merecen, como ben se decía aquí, pois o colectivo, como é o caso do Ateneo Corredoira, que estou durante todos estes últimos anos facendo uso desta propiedade, pero sobre todo entendemos que é unha propiedade que significa moito para todo o que é o patrimonio do noso Concello, en particular de Combarro, e sobre todo que forma parte pois da historia de distintas generacións, e sobre todo que entendemos que sería unha pérdida moi grande perder esta propiedade. Deixamos ese apartado aí, ese punto que ben falábamos antes, que si oxalá que legalmente, xurídicamente, pois sexamos capaces de demostrar pois que esa propiedade sigue pertencendo aos veciños de Combarro, pero non hai que olvidar que ao final, si isto legalmente pois non chega ao porto, pois entendemos que xa entraríamos noutra parte, que sería unha parte de negociación, pero volvemos a repetir, para nós o grande fracaso de todo isto, pois finalmente sería perder esta propiedade para uso dos colectivos, dos veciños e do pobo de Combarro e de Poio en xeral. Logo, nós desde aquí volvemos a poñernos a disposición do equipo de goberno, mostrar o noso apoio en todas as medidas que se poidan adotar e esperemos que os veciños de Combarro pois poidan seguir disfrutando pois dunha propiedade que entendemos que significa moito para este pobo. Gracias, Ángel. Continuando este segundo turno de 3 minutos, Silvia. Sí, bueno, que se explicaba un pouco que un expediente longo e bastante complexo, ademais, a investigación que se fixo da titularidade. Bueno, na situación que estamos agora, pues, se espera que poidamos deixar claro cal é a situación xurídica dese inmoble, cal é a titularidade. En todo caso, pues, bueno, facer ese esforzo como Concello para poder seguir facendo ese uso sociocultural e poder seguir tendo esa casa aberta ás actividades e disfrutando por parte de toda a comunidade de Poio. Agradecese, como decía, esa unanimidade de todos os grupos políticos en apoiar as medidas que se fagan encaminhadas con este fin, tamén o consenso que se acadou na reunión que se tivo con distintos colectivos socioculturais de Combarro tamén. Bueno, pouco máis que engadir. Silvia. Turno do PSOE, Gregorio. Sí, bueno, creo que estamos todos de acordo no esencial. Basicamente, bueno, pues hai unanimidade na relevancia e importancia que ten o inmoble, na necesidade importante de que ese inmoble sexa sendo de uso público, de uso do pobo. En calquer caso, bueno, un tema complexo, como se te ben dito. Bueno, Ángel planteaba algo que si non conseguimos acreditar efectivamente a titularidade por parte de Patrimonio do Estado, que de entrar nesa fase de negociación, que sí, é dicir, hai que agotar todas as vías, pero en calquer caso tamén é importante que o Concello garantice de que, bueno, que si efectúa unha negociación sexa porque realmente hai un documento que efectivamente ten valor e que permite estar registrado, que non haya no futuro outros heredeiros que poden tamén reclamar a mesma titularidade. Temos que ter a garantía absoluta de que o destino dese inmueble, de quen é o titular último, para evitar novos líos no futuro.
En calquer caso, bueno, estamos sobre a pista, estamos recopilando documentación, creo que o temos bastante avanzado no sentido de que, bueno, conseguir documentación en papel é complicado porque require, bueno, pois que tes que demostrar ser parte interesada e o Concello, pois, esa parte a ten complicada na medida en que non foi nin usuario, non deixa de ser un particular máis coa importancia que ten como garante dos bens públicos e como garante dos intereses dos veciños de Pollo, pero a efectos legais pois temos esa dificultade. En calquer caso, temos acceso a toda a información e creo que a que nos falta, pois a conseguiremos nos próximos días para facernos unha opinión definitiva e clara que permita establecer unha estrategia para conseguir efectivamente o que nos planteamos todos, que é garantir o uso público desa instalación, dese inmueble. Gracias, Gregorio. Xulio Barreiro, pola BNG. Sí, bueno, dicir que efectivamente no punto segundo que vos solicitades falades de salvaguardar os dereitos adquiridos polo Concello. Xa se explicou que o Concello nunca actuou como propietario, non tuvo a propiedade nin a cesión e, polo tanto, non pode facer unha reivindicación de algo que nunca tuvo. O Ateneo sí que podría facer uso deses 40 anos que estuvo aí como usuario, en donde, ademais, está acreditado de que foi cedido coa presencia do delegado de Cultura no momento na provincia. Eu tamén quero deixar claro de que si todo isto naceu pola creación dun museo en Combarro, digamos que nós levamos anos traballando antes de que xurdira toda esta polémica na reversión ao Concello, na reversión, mal utilizada a palabra, na cesión ao Concello de quen foran os titulares por parte da Diputación e por parte da Xunta, pensábamos nós, agora do Ministerio, da propiedade dese ben para destinalo a museo. É algo que quero facer fincapé neso, que se ven traballando neso xa desde hai un tempo e que sigue sendo a nosa vontade. De calquera maneira vai a ser así, porque é un inmueble o suficientemente representativo en Combarro como para que eso vai a ter outro uso que non vai poder ser. Dicir, hai que darse conta e na emenda que se fai tamén nos diriximos ao catastro para que se modifique o uso, para que nadie se engañe, de que o único uso que vai ter eso vai a ser sociocultural e non é algo que fagámonos porque queiramos, é algo que ocorreu durante 40 anos e, polo tanto, eso figura no plan especial de Combarro e seguirá sendo así. Miraremos a ver que documentación nos aporta o que sea o novo titular ou que poidamos adquirir das administracións para aclarar esta situación. Xulio. Sí. Está rematado o debate. Sí. Penso que está rematado. Hai un acordo da corporación, por menos na comisión, todos os grupos apoiaron esa proposta. Entendo que o que aprobamos é precisamente o informe desa comisión. Estamos de acordo, non? Ben, entendo que ese é o acordo que se vai tomar, o acordo que se tomou na comisión esta mañá. Bueno, por dito isto, ou votámolo, ou se os portavoces estades de acordo, pois xa recollemos acordo aí. Eu, como se fixo aí unha referencia a unha posible reunión co alcalde fai un tempo, que precisamente non é que fora un ano, pero sí, fai menos dun ano, non foi unha reunión, simplemente ese suposto propietario estuvo no Concello preguntando se o Concello tiña algunha propiedade ou se éramos propietarios desa instalación. E, evidentemente, a contestación foi ben clara. Nós non somos propietarios. Aí hai un uso, como se explicou ben aquí, continuado o tempo, que
tuvo uso dese local foi o Ateneo. O Ateneo era o que, en todo caso, podría xustificar porque estuvo aí e se realmente tiñan algunha documentación que pudera acreditar que estuveran usando ese local durante todo ese tempo, non? Pero, dende logo, o Concello non é propietario, nin nunca foi propietario desa casa, nin tampouco da outra casa. É dicir, o que si é certo que aquí xa se dixo que o Concello estuvo abrindo un debate ou un expediente para poder, de alguna maneira, conseguir a cesión deses locales por as administracións que sí que eran titulares delas, por suposto. Aquí sempre se pensou que esa casa era do Ministerio de Cultura ou ben da Xunta e a outra que era da Diputación. A Diputación está acreditado que sí que son titulares da Casa do Patín e a outra non. É a que estamos discutindo. Nada máis. Era un pouco por aclarar eso. Dito isto, o acordo é o acordo da Comisión de Facenda desta mañá. Certo? Non estamos de acordo. Bien. Creo que todos os grupos estamos de acordo, non? Sí, estamos de acordo. Vale. Entón, recóllese o acordo unánime da corporación, que é o acordo que tomastes, que tomou a Comisión de Facenda desta mañá. Pasamos ao seguinte punto. Gracias, alcalde. Punto número 10 da orde do día, asunto 4855, expediente 421-2021, moción declaración institucional Día Internacional das Mulleres. Ben, trátase, elevase a consideración do Pleno o escrito que reflicte a declaración institucional para o Día Internacional das Mulleres presentado por Rexistro o pasado día 18 de febreiro de 2021. Alcalde, non sei se queredes que lle dea lectura ou ben algunha das portavoces quere ir comentado o sentido de todos e cada un dos puntos nel reflectidos, o que querades. Esta é unha moción que está na orde do día, que é unha moción compartida polos 4 grupos da corporación. Non obstante, se a portavoz da delegación, neste caso Silvia, se quere facer referencia e abrimos un turno sobre este asunto. Silvia? Sí, penso que é mellor que teñamos unha intervención cada grupo para falar desta moción, se vos parece. Bueno, é unha moción que está consensuada por todos os grupos da corporación e que ademais coincidimos en que a pandemia afondou as desigualdades das mulleres tamén no que respecta aos seus dereitos laborais, a remuneración no seu traballo, unha remuneración que non ten moita explicación, pero sigue estando por debaixo do mesmo salario que teñen os homes no mesmo posto. Tamén agravou esa carga extra que as mulleres asumen na sociedade e que é a carga de facerse cargo, nunca mellor dito, dos coidados, da crianza dos nenos e das nenas, das persoas maiores, dos dependentes, ademais, e encima de todo eso, das tarefas e do mantemento do fogar. En varias das mocións que aportábamos antes de chegar a este texto de consenso, pois recollíamos que son moitos os organismos internacionais que sinalan que a crise da COVID, que levamos xa prácticamente un ano padecendo, tivo unhas consecuencias moito máis graves para as mulleres do que para o conxunto da sociedade e que, ademais, que hai que actuar para que non signifiquen pasos atrás nin retrocesos nos avances que se teñen conseguido na igualdade de xénero. Queremos destacar tamén nos acordos da moción o papel imprescindible que tiveron as mulleres na loita contra o COVID, dende as profesionais da saúde, as traballadoras dos servicios esenciais, as traballadoras dos sectores da alimentación, da limpeza, do cuidado e da atención dos dependentes e un longo etcétera por non ir detallando e puntualizando todos eles.
Ademais, as mulleres que acumulan xornadas dobres de traballo, que teñen condicións precarias ou que están en postos non valorados e incluso non remunerados e que supoñen, pois, non cabe ninguna dúbida, un obstáculo para esa igualdade real entre os homes e as mulleres. Facemos, ademais, especial fincapé na moción, na necesidade desas medidas que fomenten a corresponsabilidade entre homes e mulleres, en que hai que repartirse as tarefas do fogar, as tarefas da crianza e as tarefas da atención de dependentes. Tamén é necesario poñer en marcha medidas que favorezan a conciliación da vida laboral e da vida familiar e tamén medidas moi necesarias para conseguir a igualdade salarial e que se consiga que a igual posto, igual salario. Por último, eu quería salientar tamén ese consenso entre todos os grupos en apoiar as convocatorias do feminismo galego para o 8 de marzo e en secundar ese paro de mulleres que se vai a convocar para esa xornada e tamén que a corporación no seu conxunto e unanimemente nos comprometamos a seguir traballando por conseguir a igualdade real e rexeitar calquera retroceso en dereitos e en liberdades. Unha vez máis, conseguimos acadar este consenso en presentar unha moción consensuada e unha moción unánime e o seguiremos propoñendo así sempre que teñamos ocasión e, sobre todo, coas mocións que teñan que ver cos dereitos das mulleres. Gracias, Silvia. Gregorio. Bueno, sí, destacar precisamente esa unanimidade de todos os grupos que integran esta corporación, destacar a importancia que ten comprometerse en poñer en valor a igualdade entre homes e mulleres, a importancia que ten nunha sociedade moderna e democrática que as mulleres teñan exactamente os mesmos dereitos que os homes, pero que os teñan na práctica, é dicir, que teñan que enfrentarse aos mesmos problemas e as mesmas ventaxas que se enfrenta un home. Cando falamos de igualdade salarial, cando falamos do teito de cristal, cando falamos de a implicación na vida familiar, na implicación no cuidado dos nenos, na implicación nas labores do fogar, todo isto é a igualdade real. Non se trata só de ter dereitos no papel, na lei, sino que a propia sociedade asimile efectivamente esa igualdade de forma real, non? E logo, algo que cabe destacar, todos estamos de acordo, polo tanto, non incidir resto tampouco ten moito recorrido, que o Concello tamén se fai deberes, é dicir, se propón unha serie de compromisos e unha serie de iniciativas para incidir precisamente nesto que falaba antes, non? Pois fomentar a colaboración cos asociacións empresarial para establecer medidas e programas de conciliación e corresponsabilidade para que se incorpore a perspectiva de xénero e realizar un plan de sostenibilidade municipal de conciencia de conxunto da sociedade a favor dunha organización social corresponsable e horarios máis racionais. Bueno, digamos que o propio Concello se pon unha serie de deberes para incidir na importancia tamén deste tema e da igualdade. Gracias, Gregorio. Lo BNG, Marga. Sí, grazas, alcalde. Bueno, pues un pouco no sentido das intervencións dos meus compañeiros, non? Incidir, sobre todo, nunha cuestión que eu creo que repetimos todos os anos, pero que debemos de seguir incidindo, que, bueno, o 8M non debe de ser un día de celebración, debe ser un día de reivindicación, hai moitos dereitos que reivindicar, hai unha igualdade real que a día de hoxe segue sen cumplirse, hai deberes que facer, evidentemente o Concello fai os seus, pero se todas as institucións, pois, bueno, tiveramos deberes feitos, pois seguramente que o camiño sería máis doado. Pero, bueno, para poder celebrar este día, o celebraremos o día en que teñamos unha igualdade real entre que cando as mulleres deixemos de ser as menos remuneradas, cando as mulleres deixen de asumir todas as cargas. Se mirou agora, por exemplo, na pandemia do COVID,
COVID, que fomos as mulleres as que asumimos as consecuencias das mesmas. Entonces, bueno, que este día 8 sea un día de reivindicación, de cambio. O cambio ten que ser estructural, non é un cambio de boas intencións sobre o papel. Para iso hai que poñer en marcha políticas reais e de igualdade, e tamén queda un longo camiño que andar. E, bueno, creo que o feminismo xa dou grandes chanzos e seguirá dando, porque creo que imos polo camiño correcto, pero, bueno, ainda queda moito para chegar a esa desexada igualdade. Entonces, bueno, un ano máis seguimos incidindo en pouco que celebrar e moito que reivindicar. Nada máis. Gracias, Marga. Portavoz do Partido Popular. Hola, buenas noches a todos. Hola, voz. Si se dan cuenta, y les estaba mirando, hace un año que perdimos, entre comillas, nuestra libertad por culpa de un virus. Fue las últimas veces que estuvimos plenos, las últimas relaciones. Creo que lo peor de todo, y no solo son mujeres y hombres, son los muertos, los fallecidos que por desgracia hemos tenido. Y se contabilizan hoy día 2,5 millones de personas en todo el mundo. Eso es lo más triste que nos ha traído y que también tenemos que celebrar, entre comillas, porque todo comenzó a partir del día 8 de marzo. Pero además de todo eso, es todavía, y estoy más que de acuerdo, y creo que por eso está la moción firmada, que la peor parte nos las hemos llevado las mujeres en general. Por un motivo principal, porque creo que todas, o casi todas, en alguno de lo que le voy a decir, pueden sentirse implicadas o no, pero yo creo que en general, en España y en el mundo, las mujeres nos hemos convertido durante esta pandemia en profesoras, en enfermeras, en psicólogas, de nuestro propio hogar, de nuestros propios hijos e incluso de nuestros propios amigos, vecinos y padres. Hemos sido cuidadoras y hemos sido todo aquello que nos ha permitido, y yo puedo decir y doy fe, de que muchos hombres se han dado cuenta, en algunos casos y en muchos no, pero bueno, quiero tener fe en que se han dado cuenta de que en ese engranaje somos una de las piezas más importantes. Y además podemos decir que nosotras hemos sido y vamos a seguir siendo las que vamos a tirar para adelante, si me permiten la expresión. Hemos tenido también la suerte de que en esa primera línea, cuando la mayor parte de nosotros estábamos en casa, recluidos, una gran cantidad de mujeres, hombro con hombro, con sus compañeros, con los hombres con los que les toca trabajar, han tirado para adelante y han conseguido que todo no fuera todavía peor de lo que podía haber sido. Y nos han ofrecido incluso su vida, nos han ofrecido su trabajo, nos han ofrecido todo para que tuviéramos comida, para que todo estuviera desinfectado, para que nuestro sistema sanitario pudiera funcionar y nos atendieran. Es decir, creo que es el día, aparte de todo todo el compendio que lleva esa moción, lo que tenemos que tener en cuenta y lo que tenemos que agradecer es un día como hablamos con la concejala y por lo que se va a celebrar precisamente el día 8 de marzo, es de agradecimiento a todas esas mujeres que han estado junto con los hombres, pero como es el 8 de marzo, a todas esas mujeres que en cualquier tipo de trabajo, que han estado en primera línea, han conseguido que esto no hubiera sido todavía peor. Entonces, el Partido Popular quiere darle las gracias a todas las vecinas de Pollo, porque hemos tenido todos los sectores de Pollo representados en esa primera línea, en esos primeros tediosos meses. Le llamo tedioso por no llamarle terribles meses. Entonces, queremos darle las gracias a todas ellas y queremos que con su comportamiento ejemplar, por fin se visualice que no hay ni hombres ni mujeres, que somos todos seres humanos y que todos nos merecemos los mismos derechos y las mismas igualdades. Muchísimas gracias. Gracias. Sí. Bueno, a moción é unha ponencia, unha moción, un escrito aprobado por todos os grupos, entón recollémolo así, aquí ten unha serie de peticións, todos tendes no vosso poder o texto, e así que, dito isto, pois pasaríamos ao seguinte punto. Estamos de acordo, non? Apróbase, recóllese e
E, bueno, que poidamos ir avanzando nun mundo de iguales para poder, como dicía Marixe, para poder convivir. Importante que poidamos convivir de maneira pacífica e en paz. Este era o último punto do orden do día, o último punto de temas. Ahora viríamos as mocións urxentes. Se algún grupo ten algunha moción que presentar. A día de hoxe non se presentou ninguna, pero, bueno, en calquer caso se pode presentar en este momento. Non hai mocións que se para presentar. Entón pasaríamos ao control de actividade, non? Actividade de control, que a secretaria irá dando conta. Punto número 12 da orde do día, estado de execución de acordos precedentes. Punto 4835, expediente 9/2021, dar conta do período medio de pago do cuarto trimestre do exercicio 2020, uniuse certificación de acordo do expediente, publicouse no portal de transparencia no apartado 3, información económica e orzamentaria. Punto 4836, expediente 57/2021, dar conta da información da execución trimestral cuarto trimestre do exercicio 2020. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Punto 4837, dar conta da concesión subvencións de putación de Pontevedra ao Aveiro do Plan Concellos. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Punto 4838, expediente 85/2021, modificación de ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana. Uniuse certificación do acordo ao expediente e actualmente atópase sometido á fase de exposición pública mediante anuncio publicado no Boletín Oficial da Provincia número 22 de 3 de febreiro de 2021, no tabuleiro de anuncios no Concello, no portal de transparencia, no apartado 9.1.1, normativa en fase de consulta, participación veciñal ou información pública. Punto 4839, aprobación do gasto non financiero. Uniuse certificación do acordo ao expediente e publicouse no portal de transparencia no apartado 3, información económica e orzamentaria. Punto 4840, expediente 113/2021, proxecto de orzamento xeral municipal para o ano 2021. Uniuse certificación do acordo ao expediente e publicouse anuncio no Boletín Oficial da Provincia número 22, de 3 de febreiro de 2021, no tabuleiro de anuncios no Concello e no portal de transparencia no apartado 3, información económica e orzamentaria. Punto 4841, expediente 3016-2020, solicitude de bonificación, obras interiores de vivenda en Rúa a Rúa número 12 en Combarro. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Punto 4842, expediente 556-2017, aprobación cuarta prórroga arrendamento local destinado a quiosco na finca Costa Xiraldez. Uniuse certificación do acordo ao expediente e notificouse a persoa interesada. Punto 4843, expediente 402-2017, proposta para adopción de compromiso de asumir a transferencia de titularidade da Illa de Tambo. Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse ao Ministerio de Defensa. Punto 4844, expediente 153-2021, moción plataforma en defensa da sanidade pública de Poio. Uniuse certificación do acordo ao expediente e remitiuse á Consellería de Sanidade e á Plataforma en Defensa da Sanidade Pública de Poio. E punto 4845, expediente 165-2021, moción do Partido Popular para unha actuación integral na Rúa Lameiriña e Raxó. Uniuse certificación do acordo ao expediente. Grazas, alcalde. Bien. Resolución da alcaldía. Punto número 13 da orde do día, dar conta das resolucións da alcaldía período comprendido entre o 21 de xaneiro de 2021 o 16 de febreiro de 2021. Gracias, Pablo. Siguiente, rogos e preguntas. Rogos e preguntas. Sí. Boa noite de novo. Boa noite. Vamos a ver, comentamos que o 25 de xaneiro o noso grupo municipal solicitou por rexistro o acceso á factura
e os orzamentos dos vídeos e streaming dos Reis Magos 2020, que ascende a máis de 9.000 euros. O 2 de febreiro deronnos traslado dos documentos, pero sen o rexistro de entrada. E como vostede ben sabe, alcalde, o rexistro de entrada non teñen ningún tipo de validez. Ese mesmo día, o 2 de febreiro, solicitamos os rexistros de entrada da factura e os orzamentos e 21 días despois ainda non recibimos resposta. Non só non recibimos resposta, senón que media hora antes de aproximadamente de comenzar este pleno recibimos unha notificación conforme se pecha o expediente. Non comprendemos aquí o apartado de transparencia como está funcionando. Polo tanto, trasladamos a seguinte pregunta. Existe un rexistro de entrada dos presupostos dos vídeos streaming dos Reis Magos 2021? E se existe, onde está? Vale. Recollo esa pregunta. Contestarase por escrito, de acordo? Bueno. Alguna pregunta máis? Agardamos a resposta. Sí, temos outra resposta. Outra pregunta. Perdón, outra pregunta, xa que con tanto tempo. Ben, entón, ante a falta de transparencia por parte do Goberno municipal, o 14 de xaneiro, o noso grupo solicitou que se nos remita semanalmente os rexistros de entrada e saída municipais para desempeñar a labor fiscalizadora que nos corresponde conforme á lei. Como saben, o prazo de resposta para as solicitudes de informacións dos membros da corporación é de 5 días. Estamos a 23 de febreiro, dende o 14 de xaneiro que o solicitamos e aínda non obtivemos resposta. Polo tanto, formulamos a seguinte pregunta. Cando nos van a dar acceso aos rexistros de entrada e saída que se producen no noso concello? Ben, eu gustaríame contestar, de toda maneira, é unha cuestión moi técnica que se vai a contestar por escrito unha vez tendo os informes técnicos de Secretaría, sobre todo, e da corporación en sí. O sea, vamos a ver, estes temas, eu vou ser moi claro, porque a Secretaria sabe o que eu penso ao respecto. Nós non temos inconveniente, evidentemente, en dar o que entra todo por registro. Que sí é certo que nós temos que sopesar a documentación que entra e que hai, a lei mesmo, a Lei de Protección de Datos, ten unha serie de requisitos que hai que cumplir. E non é unha cuestión de non querer dalo. Aquí ningún membro do equipo de goberno, por suposto o alcalde, non ten ninguna intención de ocultar ninguna cousa que entre ou deixe de entrar no registro. Non sería, non tería sentido, simplemente. É tan obvio que non tería sentido. O que sí é certo que hai unha serie de documentación que debemos, en base á Lei de Protección de Datos, que deberemos velar por esa Lei de Protección de Datos. E incluso por temas que, ao mellor, non sei que valor poden ter. É dicir, eu imagino que un veciño que solicita unha licencia de obra, que solicita un permiso para arreglar un tellado, para pintar a casa, no registro entran moitísimas cousas. E entonces todo eso é un volumen de expedientes de traballo que o lóxico sería, con perdón, ainda que está no vosso dereito de pedir aquilo que consideredes, é ir a asuntos moi concretos. É dicir, asuntos moi concretos que teñan que ver con algo que efectivamente que está aí no registro que poidamos entregar. O registro recibe moitas cousas, solicitud de empadronamento, solicitudes de obras, un volumen de traballo que para os traballadores municipales requiere un tempo e despois está tamén a cuestión de protección de datos.
Eu sei que hai un esforzo por parte dos funcionarios, e digo unha vez máis, por parte da secretaria, para resolver ese tema, para buscarlle un encaixe, e que ninguén da corporación, nin a secretaria municipal, nin a persona que leva o rexistro ten ningún interés en ocultar nada. Todo o contrario. O que sí que temos que valorar o que significa o volumen de traballo. É dicir, trasladar todos os asentos que se fan todos os días, pois non é unha cuestión menor, non? Eu traslado aquí isto porque teño que dicilo claramente, sei do esforzo que a secretaria municipal e tamén as traballadoras do rexistro están facendo para desatrancar isto e darlle unha solución que se vai a dar, pero tamén me gustaría que valorades que se fora máis ao concreto do que se quere, non en xeral todo o que entra no rexistro, porque estou convencido de que a inmensa maioría das cousas que entran no rexistro nin para vos teñen ningún interés. Eu non sei que interés pode ter unha persona que solicita un expediente de obra ou que solicita un empadronamento ou que solicita outro tipo de cousas que non vexo ese interés. Pero que quede claro que a intención é resolvelo e en función da Lei de Protección de Datos e dos tempos se vos vai a contestar. Perdón, alcalde. Eu penso que está confundindo a petición. A nosa petición non é ter acceso a todos os expedientes, é ter acceso ao listado dos asientos, do registro municipal. Eso é darlle un botón únicamente imprimir o listado dos asientos. É dicir, eso, o tema de protección de datos, eso está por descontado. Por descontado que hoxe en día a consideración dos datos é primordial. Para nada estamos falando de acceder a todos os expedientes, senón o listado dos asientos que genera o propio programa. Entón, nós solicitámoslo o 14 de xaneiro. É un prazo de 5 días. Estamos a 23 de febreiro. Vamos a ver, cando hai vontade de dar información, pois ténsenos comunicado. Estamos facendo anonimización, por exemplo, en uns días procederemos a facilitar a información. Non foi este o caso. Por esa razón, traemos aquí a pregunta ao Pleno. Entón, cando nos van a dar acceso ao rexistro de entrada, o listado dos asientos, non a todos os expedientes. Sempre tendo anonimizado, por suposto. Entón, son cuestións distintas. Non vimos aquí a solicitar que teñamos un funcionario municipal traballando para nós. É unha petición moi fácil e moi sinxela de ejecutar, alcalde. Tomamos nota da interpelación e da pregunta e estou convencido de que unha vez aclarado todos estes temas que estábamos falando, pois ao Concello, xa repito, non hai ningunha vontade de ocultar nada porque ademais non tiría nin lógica nin sentido. Gracias pola pregunta. Algúnha pregunta máis? Sí. Hai 4 meses que aprobamos por unanimidade unha moción do noso grupo para regularizar os equipamentos existentes na Seca de Reiboa para a construción dunhas novas instalacións deportivas. Así que no pleno de novembro de 2020 o pleno de Poio comprometeuse a elaborar unha folla de ruta cos informes técnicos municipais e xurídicos para regularizar esta zona. Fixemos esta pregunta o 8 de febreiro e tampouco recibimos resposta. Entón, despois de 4 meses, cumpriuse a primeira parte do acordo plenario unánime e, de ser así, poden darnos traslado dos informes? Alcalde, me gustaría responder. En calquera caso, cedo a palabra neste momento. Gregorio.
Ben, o acordo plenario que acordou é facer un informe sobre a viabilidade das instalacións deportivas na seca. Vostede fixo unha pregunta e se lle contestou no momento, se lle contestou de maneira verbal. Por lo tanto, está mentindo cando di que non se lle contestou. Se lle dixo, efectivamente, que se habían solicitado unha serie de informes ao redactor do plan, ao asesor jurídico, a diferentes técnicos, porque o tema é bastante complexo. Interveñen factores de a lei de costas, factores de organismos sectoriales, o POL, e non é un tema baladí nin senxelo. Hai que valorar as ocupacións das instalacións que ali están, hai que valorar a edificabilidade do que ali está, polo tanto, se está traballando neso. Cando preguntou, se lle dou cumplida a resposta do que se estaba facendo. En canto teñamos o traballo rematado, se lle dará traslado, se levará a comisión pertinente e terá conta precisa de todos os informes e de todo ese traballo. O que pasa é que as cousas necesitan tempo. Vostede comenta que se lle ten que dar en 5 días acceso a todo o rexistro de entrada que entra neste concello. Os técnicos teñen unha visión de que como encaixar eso legalmente. Xa sei que vostedes queren todo mañán, pero o concello, ademais de estar ao servizo da oposición, ten que estar facendo outras moitas cousas. O concello non só está ao servizo da oposición, sino ten un funcionamento orgánico e un funcionamento interno bastante complexo e apretado. Por lo tanto, teñan paciencia, se lle dou cumprida a resposta do que estamos facendo e cando o teñamos, lle daremos traslado. E outra cousa, as preguntas se formulan, pero non se someten a debate, se formulan e se contestan. O que non pode é unha pregunta convertirse nun punto como se fora unha moción. As preguntas se formulan e desde o goberno se lle contesta. Gracias, Gregorio. Claro, está contestado. Pero se está equivocado, teño dereito a corrección. Entón, o que díxome que se contestou a nosa petición, nos formulamos a petición o 8 de febreiro e ainda non se nos contestou. En canto a petición de información, os técnicos están facendo os informes. Nós amparámonos na lei. Na lei para facer as peticións. Vostedes amparan a lei do embudo. Perdón, isto non é un debate. Contestou de maneira verbal. Perdón, as preguntas non xeneran un debate. A pregunta eu creo que está contestada e, se non, se contestará por escrito ao respecto. Porque, xa que entramos en esa cuestión, me gustaría só un detalle. Outro día, nunha videoconferencia con o tema de a lei de aguas e o tema das zonas inundables e tal, pois, curiosamente, toda esa zona estaría dentro do plan de zonas inundables da Xunta de Galicia, de que están revisando o plan, pois ese estaría dentro desa circunstancia, o cual daba a impresión de que crear expectativas, ao mellor me equivoco, ojalá me equivoque, de facer aí edificacións o vexo bastante complexo, dado o plan de zonas inundables que está revisando a Xunta de Galicia neste momento. Pero, bueno, é unha cuestión que só porque están revisando ese plan e salía un pouco as zonas que poden estar dentro desas zonas inundables, non? Bueno, algunha pregunta máis? Algunha pregunta máis? Nada máis. Gracias. Se non hai máis preguntas, levantamos a sesión. Moitas gracias, boa noite e hasta mañá. Que teñades boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Buenas noches a todos.